Deixa iso, vente pra cá. Son da rúa hasta na casa, non se pode faltar. Non sei que carallo pasa, pero vai se liar. Cando veñan os picolos hai que disimular. Solta iso, vente probar. Esta merda non se fuma, pero vai che pejar. Disimula como poidas e non sabes bailar. Prepárate, pilla este rollo, Pilla este rollo, maneja como hay que se rima no puto boom bap, bap. A ver quen carallo nos neja que estamos mudando a cinita do rap, rap. Da jaliza, analiza, non somos la mía califa, pero escuitante miñas dos nasos e a moitos a mal se lles vicia. A peña se desorganiza, non queren saber dos antifas, ata que teñen tras deles a un nazi de merda buscando paliza. A miña peñita galaica merece un Grammy, sábelo mami, hoxe pechámolo Michael, mañá non faltamos a Mani. Imos a atacar, Marco Pantani. Imos vacilar con Malorimani. Son da rúa, ya non me zafa. Dan más asco ya que los canis. Saben en galego non mola mellor que no Bad Bunny. Lume, dalle máis lume a todo iso que les consumen. Dicen che que son auténticos si maquillados con autotune. Non vendo fume, non movo petas, non movo branco, pero teu fillo pequeno xa quere ser Hugo Gueseta, non cito miñanco. Deixa iso, vente pra cá. Son da rúa hasta na casa, non se pode faltar. Non sei que carallo pasa, pero vai se liar. Cando veñan os picolos hai que disimular. Solta iso, vente probar. Esta merda non se fuma, pero vai che pejar. Disimula como poidas e non sabes bailar. Prepárate, pide este rollo, Gusta má festa, Alex Pocholo, fixo ta cobra, bailalo solo. Rimo cubano para que se peñita baile no bolo. A xente baixando to solo, e nós subindo ata a cima. Despegando nun bosto, aterrando na túa esquina. Ca Catrina, a copa ta arriba, a peña rompendo tarima. Un furacán se aproxima, na próxima xira. Hoxe está todo feito, non fai falta que o diga. Vos xa estades desfeitos, nós os primeiros desta liga. Sempre subindo, Hillary Norgay, xeos ben frescos, veñen de Norway. Somos de esquerdas, meu non te perdas, non vou dereito, síntome en Broadway. Esta noite tienes o morcegos on the watchy. Meu non me rompa la fucking cabeza, que non se esqueta que non somos Trotsky. Alguns gozan da neve sen ser huskies, outros prefiren herbacos cristales de Swarovski. Hot shit, na praza do peta botando uns freeze. A chanta esa merda meu tira pa casa, se peñen os gardas civis. Deixa iso, vente pra cá. Son da rúa hasta na casa, non se pode faltar. Non sei que carallo pasa, pero vai se liar. Cando veñan os picolos hai que disimular. Solta iso, vente probar. Esta merda non se fuma, pero vai che pejar. Disimula como poidas e non sabes bailar. Prepárate, pide este rollo, Sube que empete no carro e dice ea. Isto está quente. Cando subimos ao escenario e dice ea. Vai pola nosa xente. Veña, feito outro cacharro e dice ea. Isto está quente. Prendendo lume no teu barrio e dice ea. Vai pola nosa xente. Estamos. Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Pois moi benvidas a todos e moi benvidos un martes máis ás 9 da noite, como sempre, aquí con nós na cantina. E como sempre me acompaña ao meu lado Milito. Hola, moi boas noites, Darío, moi boas noites, Gonzalo, e, bueno, o noso convidado que agora vas a presentar, e xa dende aquí, pois, darlle as grazas de antemao. E nada, un parenteiro. Pois sí, señor, xa mo dentaches tú, hoxe temos por primeira vez no Bar da Cantina a Gonzalo. Moi boas noites, como andamos?
¿Qué pasa, chavales? Pues aquí en condición de arenteirista orgulloso y deportivista furioso. Exactamente, exactamente. Casi me uno a esa descripción. Pois nada, tamén me adiantou por outro lado Don Milito, e como xa adianta o título deste Bar da Cantina 24, vamos a empezar o programa desta semana recibindo e agradecendo por estar con nós hoxe periodista do Diario AS, periodista de Riazor.org, Jorge Lema, boas noites. Que tal, rapaces? Moi boas. Moitísimas gracias a vos pola invitación. Un placer estar aquí. Pois nada, falamos con ele, falamos con Jorge para ver se pasaba esta semana pola cantina, que ben o merece a ocasión, ben o merece ese derbi que temos este domingo Arenteiro Dépor. E nada, charlaremos un rato con Jorge do que será o partido e podemos xa empezar antes que nada, no? Porque antes de falar xa do Raio e facer a nosa previa do domingo e as novas como pouco temos que falar calquera de ambos bandos dos partidos deste fin de semana, ¿no? O sea, Sí. mellor mirar cara adiante. Sí, señor. Sí, señor. eso hai que ese tupido hai que correlo cando son así, cando non é un máis 3, pero bueno, algo comentaremos. Así que nada, veña, podemos empezar con Jorge. Que tal? Como ves este partido tras ese empate entre Depor e Sestao? Bueno, partido que sobre todo vai estar o foco posto en Idiáquez, non? Creo que, bueno, eu decía hai 2 semanas, eu estou sorprendido, decía onte estábamos nunha tertulia na SER, dicía que non creo que sea o único sorprendido de que Idiáquez siga sendo entrenador, e polos cambios da segunda parte que fixo outro día no partido, el seguramente sea o principal sorprendido de que aínda siga sendo entrenador do Deportivo. Foi unha sensación moi mala, porque sí que o Depor está facendo unha temporada mala, sobre todo a nivel de resultados, pero ti ves cada partido do Depor, incluso sin ter un xogo brillante, en todos os partidos fixo ocasións para ganar. O do outro día contra o Sestao foi como esa típica que te estampas contra a parede, no que non sabes cando estás caendo hasta que te estampas de verdad. Outra vez un error individual, empezas por atrás, o equipo non se repón, e o da segunda parte é un pouco inexplicable. Desde o club, hai como unha especie de despedimento en diferido de Idiáquez, de, bueno, xa veremos o que pasa en Arenteiro, pero claro, que ten que pasar o domingo para que Idiáquez siga como entrenador, non? Que un 0-5, un 0-6, claro, que eu creo que unha victoria, o sea, é que unha victoria non sei se lle dá unha victoria, imagínate, pois eso, un partido igualado no que ganas 0-1, un a balón parado, non creo que iso tampouco lle dea para seguir. Entonces é un partido que está moi condicionado e co foco moi posto sobre Imanol Idiáquez. Entonces, bueno, veremos o que pasa o domingo no Espiñedo, nun partido que xa de por sí a mí me parecería moi complicado na situación na que está o Deportivo desta urgencia, pareceme dificilísimo. Sí, eu como te comentaba offline, digamos, antes de empezar, bueno, calquera que me coñece sabe cal é o meu outro equipo, o Depor, e penso que, como distía, non sei que sea unha vitoria totalmente distinta de que se ve un equipo ofensivo que transmite outra cousa, algo totalmente distinto ao que viña transmitindo hasta ahora. O máis normal é que aproveiten este parón para facer o cambio de entrenador, pero non sei eu se esa última bala de Idiáquez, se que existe esa última bala, vai ben nun campo como Espiñedo, que non é precisamente o escenario ideal para demostrar un bo xogo e unha solidez en tanto equipo. O que pasa é que xa sobreviviu o Johan Cruyff, porque xa foi nesta situación o Johan Cruyff. O Idiáquez tiña un ultimátum que, ademais, a min creo que o Depor está facendo as cousas a nivel de gestión de relacións públicas un pouco raras, non? De televisar un ultimátum. Sí. Queda un pouco feo. O Depor foi... O Idiáquez, non sei se escoitachedes, sobre todo os que tedes 50% de corazón deportivista, os que se escoitachedes a roda de prensa previa ao partido co Barça Athletic, é unha roda de prensa dun entrenador que se sabe sentenciado.
sentenciado e incluso decepcionado, non? Como despechado, Sí, sí. me habéis engañado. E foi así a Barcelona, e o equipo fai un moi bo partido. O Depor, sobre todo tendo en conta o rival e o nivel do rival, o Barça B é un moi bo equipo, é un partido que acaba ganando no descuento, pero é un partido que merece ganar antes. Reponse, fai un bo partido contra o Tenerife e o equipo volvese a caer agora contra o Sestao. Entonces, a nivel de consistencia, por eso digo, non, que dunha vez que perdes a confianza no entrenador, o Depor pode ir ao Carballiño e facer un gran partido, pero eu creo que na cabeza da xente do Depor, da xente que toma as decisións do Depor, dirá, sí, pero quen me garantiza que isto non é un espejismo como o do día do Claro. Barça Athletic? Entonces, creo que é igual un pouco injusto desde o punto de vista do Arenteiro, porque é un partido histórico aí no Espiñedo, pero creo que o foco vai estar moi, moi posto no que pase no banquillo do Depor. Yo diría que el punto es que en Idiáquez no confía ni el propio Idiáquez, ni los jugadores, ni la directiva, y que un gol en el minuto 93 de Davo, súper celebrado 2 minutos antes de entrar en Espiñedo, en el bar Espiñedo por los que aquí estamos, no puede dar crédito para 15 días más, porque al final, si el Depor tiene el objetivo más o menos a tiro, si hablamos de objetivo el playoff, ya no hablo del ascenso directo, es porque este año el grupo está más competido que nunca desde que estamos en segunda B o en primera ref, y porque no hay ningún Racing de Santander, no hay ningún Racing de Ferrol, o no hay un Depor de Borja Jiménez que hace una primera vuelta, que arrasa y demás. Entonces, este despido en diferido yo creo que no se lo merece nadie. O sea, no se lo merecen los jugadores del Deportivo venir a Espiñedo con un entrenador en el que no confías y que sabes que no va a seguir. No se lo merece el propio Idiáquez, porque yo al margen de lo futbolístico tú tal vez lo conoces más de cerca, parece un muy buen tipo. Non falei nunca con él, pero bueno, sí, parece unha persona normal. Quiero decir que no se merece. Vos rídesvos, pero no fútbol non é bastante decir, ser unha persona normal é bastante decir. Y sobre todo, y por encima de todas las cosas, yo creo que ningún aficionado nos merecemos que se rían de nosotros con una decisión de este tipo. Si tienes un entrenador sentenciado, échalo, no confías en él. El único motivo por el que Idiáquez sigue siendo hoy entrenador del Deportivo de La Coruña es por lo que el Deportivo de La Coruña ha sido con sus anteriores entrenadores. Si no se llega a haber hecho lo que se hizo con Rubén de la Barrera, lo que se hizo con Óscar Cano, incluso con todos los asteriscos que tiene, y lo que se viene haciendo todos estos años con Fernando Vázquez, hoy día que no sería entrenador del Deportivo. Yo creo que se está siendo negligente por parte de la acción deportiva, se está siendo negligente por parte de la propiedad del club permitiéndolo, y yo no sé hasta qué punto incluso está siendo negligente Idiáquez. Entiendo que querrá cobrar su finiquito y no irse de gratis y por eso aguanta, pero yo creo que es insultante para todos, diría yo. Vaya, no sé si Bueno, a ver, eu nese sentido partís. tamén, o sea, entendo o que pensan, supoño que desde a directiva, de que non quererán queimar a primeira bala dun novo entrenador nun primeiro partido que pode levar 2 entrenamientos, e prefieren facer as cousas con calma e aproveitar ese parón. Eu creo que van máis por aí os tiros que outra Pero cousa. perdona, Darío, un club con la estructura que tiene el Deportivo de La Coruña, que no es el Arenteiro, que venga Gil Sanz Piñedo. Que venga Gil Sanz Piñedo, que para algo lo tienes, le va a poner toda la ilusión, todas las ganas esta semana en ayudar lo que pueda para intentar hacer un +3, y el lunes que viene que esté el nuevo entrenador en Abegondo y a seguir y a funcionar. O sea, no podemos tirar 3 puntos. No puedes permitirte esto, bajo mi punto de vista. Claro, a mí si me dices, estamos en una posición privilegiada, pero al final, haciendo una primera vuelta terrorífica para lo que es este club, estamos a 4 puntos del playoff. Hay pelea, hay que seguir. O sea, lo que no puedes coger es permitir que venga un entrenador completamente derrotado y que, vamos a ver, yo no sé si Jorge y Darío, que entiendo que estaréis más puestos en esto, lo compartís. Para mí, el cambio de Lucas Pérez en el minuto 85-86 de la semana pasada es la muestra de que Idiáquez se sabe fuera. Idiáquez se sabe fuera, claro. Y yo creo que quiere tener una suerte de mensaje al aire o lo que sea diciendo, mira, voy a hacer ya todo lo que puedo, voy a señalar a quien pueda, esto es una mierda, me voy a casa, gracias por haberme dejado participar, te llevas este juego y este aplauso del público, ¿sabes?
Non sei, quizás eu queríalle comentar a Lema desto que estades falando, eu que o vexo dende un prima un pouco máis externo, por así decirlo, non? Falades dun despido en diferido, bueno, eu escoitei o tema do que se leva falando estes días na Coruña estas últimas semanas. Credes ao millor que isto é un pouco maniobra de Soriano como quen que se está agarrando a un clavo ardente, porque ao final tes os recursos para botar un entrenador, non te, é dicir, o Deportivo é dos poucos equipos nesta categoría que pode asumir un despido e non Sí. afectarlle, por así decirlo. Credes que ao millor o propio director deportivo non quere quedar destapado tan pronto e admitir un fallo que o mellor tería que ser consecuente e asumir tamén unha dimisión por parte Non disso? teñas ningunha duda. Pero xa non nesta situación, por norma general, os directores deportivos moitas veces son as eleccións de entrenador son personalistas, non? O sea, Soriano, iría que é unha apuesta de Soriano. Eu creo que na Coruña, non sei se me escoitades habitualmente, son moi pesado, recibo moitas críticas porque eu suelo ter moita empatía cos entrenadores. Por norma general, creo no seu traballo e creo que moitas veces, e sobre todo no Depor, o problema é moi profundo de rendimento dos futbolistas. Non sei o motivo, non sei a solución. Se a soupera non estaría aquí con vos, posiblemente estaría contando billetes con Juan Carlos Escotet ahora mismo, pero creo que hai un problema moi importante de futbolistas e eu creo que no fondo sabes que o cambio de entrenador, decía onte no Balón Parado, non? O cambio de entrenador non sabes que che vai traer unha mellora constante, o sea, unha mellora de no momento, cambias entrenador e xa está, solución feita. O cambio de entrenador falo porque ao final isto é fútbol é o que tes que facer casi como quen di, teño que tirar unha moneda ao aire porque así non vai ben, vou mirar a ver se así me vai ben, pero sin ningún tipo de seguridade. Por eso creo que Soriano tamén está esperando un pouco con eso. Iría que foi o seu elegido, Soriano ahora mismo tamén está no punto de mira porque hai moitos futbolistas que están dando un rendimiento por debaixo do seu nivel. Entonces, claro, é normal que trates de decir, vamos lle dar unha máis. Se ves un mínimo resquicio de intentar darlle unha máis, porque insisto, eu non creo que isto se vai a solucionar cambiando de entrenador. Pasou o ano pasado. Veu Óscar Cano por Borja Jiménez, que era o peor entrenador do mundo. Óscar Cano, o equipo empezou a ganar partidos. Mira que ben o Deportivo. Sempre hai un momento no que o Deportivo deixa de dar a talla. Por que? Non sei. A miña opinión é que o club lle pasa por encima aos futbolistas. O sea, nesta categoría é moi difícil que haxa xogadores o que poidan estar ao nivel do que requiere esa responsabilidade, esa presión do Depor. Estámoslo vendo con futbolistas, ostras, Salva Sevilla, Valenciaga, son futbolistas con moitos anos no fútbol profesional e que ahora mismo están dando un rendimiento que non é propio deles. Non, é que son moi maiores. Sí, son maiores, pero é que hai 3 meses Salva Sevilla estaba ascendendo co Alavés e sendo importante no Alavés. E agora velo, xa non é que estea a falta de ritmo, porque estamos a 12 de decembro. É algo máis. E aí hai algo máis, non o sei que é, porque eu non teño a resposta, ojalá, pero claro, hai un problema, entonces entendo que non se vexa tanta non urgencia, pero que non se tome a decisión tan rápida ou non sea tan claro que a solución é cambiar de entrenador, porque é moi probable, como decíades aí, que claro, que en marzo teñas que volver a ter esta discusión de a quen traemos outra vez. Sí, eu creo que por aí van un pouco os tiros do que pasa cos xogadores do Depor, porque ano tras ano está fichando prácticamente do mellor que hai no mercado e ano tras ano acaba pasando o mesmo que xogadores que viñan como prácticamente estrellas da categoría, o mesmo caso de foise agora santo ceo, de Gorka Santamaría, viña de ser dos máximos goleadores da primeira ref e chega o ano seguinte ao Deportivo poucos meses despois, e que nin o ano seguinte, 2-3 meses despois ni siquiera é titular. Pero, bueno, pasando xa un pouco de cara ao que vai ser o partido do domingo, claro, xusto despois do que acabamos de falar, da situación de Idiáquez, tal,
dá un pouco a sensación como que parece que casi nin contan os 3 puntos do domingo, é como que se está falando máis deso do partido, cando realmente son 3 puntos máis. Pensas que neste sentido, un campo como Espiñedo, que ben se sabe de que é un campo complicadísimo nese aspecto, pensas que lle beneficia ou lle perjudica en canto aos xogadores do Depor esa non presión, digamos, que poida ir, porque é unha doble vara de medir, porque por un lado teñen moita presión, precisamente polos resultados e pola clasificación, pero dá esa sensación como que pase o que pase, xa, o sea, como que se vai facer o cambio de entrenador, entonces como que dá esa sensación de que non está a vista posta no partido, nesos 3 puntos. Sí, pode ser, entendo que dis, pero nesta situación, despois de vir de facer o partido que fai o Depor en Sestao, ademais o Depor ten un problema, eu creo, ademais ten un problema añadido cada vez que xoga desde que baixou do fútbol profesional, non? Cada vez que xoga cun equipo gallego nun derbi, como que sinte esa presión de, ostras, nos contra estes equipos xogábamos antes no verán. Estes eran partidos de agosto. E agora son partidos desde que salimos do fútbol profesional deben de facer 3 ou 4 reportajes no AS de que o Depor non gana nos derbis. Tuvo moitos problemas para ganarlle sempre o Pontevedra, moitos problemas para ganarlle o Racing de Ferrol, o primeiro ano o Compostela, o primeiro ano fai o ridículo no Vao, fai o ridículo no Vao. Sabes, eu creo que é esa tamén esa presión añadida de decir, ostras, claro, é que aquí é onde se nota a realidade, porque claro, tío, mellor va a xogar a Tarazona ou va a xogar a Teruel e son equipos humildes, pero son equipos de lonxe. Aquí son equipos de que tes deportivistas na grada coa camiseta do Arenteiro. Sí, non está tan centrado o foco nelo. Claro, entonces eu non creo que vai a ser que lle vai a restar ningún tipo de presión. Ademais, eu vin partidos do Arenteiro este ano no Espiñedo e aí apretan, a xente apreta, o equipo apreta, e o Depor, os equipos que lle apretan, non tanto apretando no feito de querer quitarlle o balón, senón que lle apretan e que non lle deixan xogar cómodo. O Depor aí ten problemas. Eu non me imagino un partido cómodo e ni moito menos sin presión, porque ademais, eso, vos conocedlo mellor que a min. É moi difícil ter un partido cómodo no Espiñedo. Por todo, non? Por as dimensións do campo, polo que apreta a xente, podes ganar, podes poñerlo difícil o Arenteiro, pero desde logo non vas aí a decir, pois tampouco me pareció para tanto. Sí, dende logo. Aparte, nese sentido, Espiñedo é un campo complicado polo tipo de xogadores que ten o Depor, porque é un campo que os aficionados están a medio metro da liña de banda e están che comendo a orella todo o partido. É normal que certos xogadores que están acostumbrados a xogar en auténticos campos e campazos de primeira división que se noten raros ou que lles incomode ese tipo de escenario, ¿no? Yo no sé si coincidiréis conmigo, ¿no? Aquí igual Jorge está un pelín más perdido, ¿no? Si has visto menos partidos del Arenteiro, pero yo mi sensación es que la diferencia entre el Arenteiro y el Depor, al margen de presiones, presupuestos, etcétera, etcétera, es fútbol. O sea, el Arenteiro jugando en Espiñedo, que es un campo que está mal, objetivamente mal, rasea el balón desde la jornada 4, que nos sacudimos el miedo a la categoría. El Arenteiro juega muy bien al fútbol, quiere ir a dominar los partidos, quiere tener el balón, quiere atacar, tiene tener ocasiones, porque el Arenteiro es probablemente el equipo de toda la división que haga más con menos. Es decir, es un equipo trabajadísimo, que yo tengo la sensación de que al menos los 12, 13 jugadores importantes de Club Deportivo Arenteiro saben exactamente lo que tienen que hacer cada segundo que están en el campo. Y cuando veo al Depor, me pasa exactamente lo contrario. Tengo la sensación de que el equipo no está trabajando en la jornada 16. Y entiendo lo que dice Jorge y lo puedo compartir hasta cierto punto, ¿no? De hay presión, estás jugando en el Deportivo, hay unas expectativas enormes. Ahora bien, pues tú ver la línea de centrales a 40 metros de la línea de presión cuando sube Villares, ¿no? Que lo estamos poniendo ahora casi de falso delantero para empezar la presión. Hay 40 metros entre los centrales y los delanteros. Eso no es una cuestión de
de presión, o sea, de presión entendida como presión sobre el jugador. Es un tema de que los jugadores no están bien entrenados o no saben lo que tienen que hacer. Yo no puedo creer que lo que tú ponías el ejemplo perfecto. Salva Sevilla se olvidó de jugar al fútbol. Vamos a ver, un tipo que viene a descender a primera división. ¿Qué pasa? Que tú ves que Salva Sevilla tiene un balón y no hay nadie que le tire un desmarque, no hay nadie que se acerque, todo el mundo se esconde del balón y eso también se trabaja, joder. Entonces, mi sensación es que Javi Rey, con lo poquito que tiene, poquito, entiéndase, no es por menospreciar a nuestros jugadores ni muchísimo menos que están haciendo una temporada increíble, ¿no? Pero con el poco presupuesto y los pocos ¿Qué recursos que pasó? tiene, está haciendo cosas espectaculares e Idiáquez con un presupuesto que si no me equivoco, Jorge, corrígeme tú, aumenta del año pasado 1 millón y pico, sí. ¿no? Solamente Sí. en la plantilla. Es que no hai ningún Mira, tipo de excusa. É o eterno debate. É o eterno debate e eu neste sempre estou na outra parte, porque tamén che podo preguntar a ti, ti crees que Pibe, Chacón e Marquitos farían o que teñen que facer coa camiseta blanquiazul en Riazor? A día de hoy, en este contexto, pones a Sí. Messi, a Cristiano y a Ronaldo Nazario con 25 años y serían malos jugadores. Claro, e iso sería culpa do entrenador. O debate é sempre, eu estou, pareceme un debate legítimo, pareceme un debate legítimo. Eu creo que non é cousa do entrenador. Eu creo que creo que estou na opinión minoritaria, pero eu creo que todos eses problemas que ti falas futbolísticos, e obviamente acaban sendo problemas futbolísticos, moitos están en problemas en que os xogadores están bloqueados e non fan o que teñen que facer. O gol que recibe que encaixa outro día o Depor é un escándalo. É un escándalo que xa vimos en Fuenlabrada, é un escándalo que vimos en Masos 9. E ese non é un gol de estar mal traballado. O sea, un entrenador non lle ten que decir a un futbolista, tío, se ves que se che vai ir nunha contra, agárrao. Agárrao. Non é unha cuestión de colocación. Claro, o sea, en ese punto es indiscutible. Pero é que eso, esa xogada, que é unha xogada puntual, a min pareceme que é un reflejo e que pode explicar moitas outras situacións que pasan durante os partidos. Os xogadores do Depor están estáticos. Nós vemos os partidos en Riazor, vemos os partidos no campo, non hai nada de mobilidade. Eu négome a creer que Idiáquez non lle dea unhas pautas aos futbolistas de tes que facer este tipo de movimientos. No, eu creo que os xogadores están super estáticos. Por que outro día cando entra Jeremai tras lesión, Jeremai parece unha supernova? Porque se move, porque é como ver a un xogador do futbolín que de repente se saca dos barrotes, mira, é que podo salir da miña zona. Pois ese é o problema. Os xogadores eu vexo os xogadores tan bloqueados, tan estáticos, que non disfrutan xogando, que a min pareceme que Foi xusto o que iba a dicir, perdón. Xusto era o que iba a dicir, o de que eu vexo os xogadores bloqueados, esa era a palabra, non sei se pola presión, polas dimensións que ten o club, non sei por que pode ser, pero é algo que está pasando todos estes anos, non é algo puntual. Eu penso que, non sei, de alguna maneira van ter que, hasta que non cambien eso, dudo moito que... Pero yo no estoy de acuerdo con eso, Jolín. O sea, quiero decir, yo, por ejemplo, este año solamente veo a buen nivel, obviando a Jeremai, que es un poco un jugador que es un verso libre, entonces no necesita de un contexto favorable, necesita recibir en banda y que le dejen jugar, ¿no? Pero el resto de jugadores que sí que necesita un contexto, es que ¿quién está jugando bien? Pablo Vázquez y Diego Villares. José Ángel, que empezó el año como un tiro, da pena. El resto de jugadores que vinieron para rendir a cierto nivel no lo están haciendo. Es que yo entiendo que si 1, 2, 3, 5 jugadores están mal, es culpa del jugador. Si de una plantilla de 23, 20 tíos están mal, hay que mirar a otro sitio. Y el único sitio que puedes mirar es al banquillo. Decíamos, siempre pasa en este club. Pues yo al equipo de Borja Jiménez lo vi jugar muy bien al fútbol y con las ideas muy claras. ¿Qué pasa? ¿Qué pasó cando encadenou 2 derrotas? Claro. Sí, no, pero ahí no estoy de acuerdo, porque yo creo que ahí hacíamos méritos para ganar, lo que pasa que Cando? Nas derrotas. Pero despois, o sea, o Depor fixo méritos para ganar contra o Real Unión e contra as SD Deportiva de Logroñés. Ven o Racing de Santander, perdes un partido que podía ser de empate, pero depois o Depor hasta final de temporada dá asco, Acórdate
Acórdate esa victoria co Tudelano, un Tudelano descendido que marca Mario Soriano coa man. Non se levanta, non se levanta. E o partido contra o Linares no playoff, que o Depor acaba ganando 4-0, na primeira parte, non sei se te acordas desa primeira parte, é unha primeira parte na que o Linares... Estaba en Riazor también, Claro. pero a lo que yo me refiero es que con Borja Ojo. Jiménez había una idea. El problema de Borja Sí, Jiménez eso es sí, que tenía un eso equipo. desde logo. Desde logo. Borja Jiménez tenía un plan A y el plan A se contrarrestaba metiendo mucha gente por dentro y encerrándonos. Si no metíamos gol en los 25-30 primeros minutos, Sí. las pasábamos putas. Pero había un plan. Pero es que con Idiáquez yo no veo tan siquiera este plan. Yo veo que salimos a jugar, a ver qué pasa y a rezar. Y en este sentido, Y lo que hablamos, ¿no? De Javi Rey, que es lo contrario. Hablando un poquito de los jugadores, ¿no? Bueno, perdón, xa me ven o castelán. Falando un poquinho do tema dos xogadores, eu quería vos ler aquí un comentario que parece que é dunha persoa deportivista, de Miguel Martínez, dice: os xogadores máis experimentados teñen problemas para soportar a presión en Riazor, e os canteráns todo o contrario. A solución penso que é clara. Eu abro este... Mira, entendo a que se refiere. Entendo a que se refiere Miguel. No, para empezar, non creo que sea non creo que sea cousa da presión en Riazor. O sea, non creo que sea o problema sea xogar en Riazor. Creo que o problema é xogar no Depor. O sea, o que pesa o club, a grandeza do club, non por xogar, se mañán Riazor ten 3.000 personas, non creo que o equipo vai a xogar mellor porque seguirá sendo o Depor. O problema é a grandeza do club. En canto dos canteranos, sí, por suposto. Por suposto que os canteranos non sinten a presión, pero tampouco creo que a solución sea un equipo con 11 canteranos, porque ao final os chavales son o que son, e sobre todo se algo caracteriza os chavales novos é a consistencia. E aquí date cuenta que o problema da grandeza do Depor é que estás establecendo o listón en que tens que ser ascenso directo. O sea, o Depor está a 4 puntos do playoff e moita xente en Coruña fala de temporada tirada á basura porque o playoff non vale. O sea, o playoff non vale para ascender. O sea, solo se vira o ascenso directo. Entonces, claro, que ti podes apostar por un equipo de chavales? Por suposto, pero tens que saber que ao mellor a realidad cun equipo con 11 canteranos non é moi diferente da que tes agora de pelear o playoff. Se aceptas eso, cojonudo. Pero claro, o que non podemos é ter o mellor dos dous mundos. Sabes? Non podes facer unha plantilla con Mella, Jeremai, Ochoa, Jairo e Rubén, titulares indiscutibles, e querer ganar a Liga. Por lo menos non agora. Por lo menos non agora. Sí, no, pero lo que sí que puedes es tratarlos bajo los mismos parámetros. Quiero decir con esto, que si Davo hace un partido malo y tú confías en él, lo vuelves a meter. Si Davo hace un segundo partido malo, lo vuelves a meter. Si Davo hace un tercer partido malo, lo vuelves a meter. Es un poco lo que hicimos con Soriano el año pasado. Hace 2 años. Soriano es un jugador que cuando aterriza en Coruña había mucho run de ¿por qué coño juega este chavalito cedido del Atlético y no juegan los nuestros, tal, no sé qué? Se confía en él y rompe un jugador que es de lo mejorcito del Depor de estos años, creo que estaremos todos de acuerdo. Mi pregunta es, ¿por qué después de que Mella hace un partidazo contra el Tenerife no le damos continuidad? Mi pregunta es, ¿por qué después de que Barcia haga un partidazo, este pasado fin de semana, bueno, partidazo, el único salvable de todo el equipo, ¿por qué muy probablemente no va a jugar este fin de semana? ¿Por qué Kevin después de marcar no vuelve a jugar? Ese es el punto. O sea, yo entiendo lo que dices tú, Jorge, y evidentemente no puedes poner al juvenil a la venga, chavales, a competir y que sea lo que Dios quiera. É unha cuestión sempre, é unha cuestión de techo, que te podes equivocar seguramente, non? Pero ti cando pensas na comparativa esa que me dis de Davo ou de calquera outro futbolista comparado cun canterano, ti pensas que un Davo ou un xogador que estás firmando, eu non vira xogar a Davo, pero un xogador que estás firmando por unha pasta contrastado nunha categoría, o 80% vai che dar máis que un dos teus canteranos o 100%. Eso ten que ser así, porque senón non fichaba, senón... Pero ti non podes amortizar, pero ti eu entendo que póñome no puesto dun entrenador ou nun director deportivo, ti non podes amortizar unha apuesta dun futbolista teu na jornada 10. Porque non che dará rendimiento na jornada 10. Ni puedes dejar ir a Noel y a Trilli siendo tus dos mejores proyectos por... ¿Cuánto ganamos? 400.000 euros.
por nuestros últimos Eu, dos mejores proyectos de cantera. Eso también es amortizar y es también cómo se puede salir de la situación económica en la que estamos. eu creo que, bueno, xa para ligar un pouco o que iba a comentar ahora, creo que xusto os dous equipos penso que xogan ao contrario, creo que os xogadores do Arenteiro saben perfectamente en que equipo están, en que situación están, que defenden, e o que lle dá esa forza para xogar o 100 ou 200% dos partidos, Claro. e penso que no Depor pasa precisamente o contrario, saben en que equipo están e provoca que non xoguen ao 100% en todos os partidos. Entón, queria che preguntar como ven, ahora xa centrándonos un pouco máis no domingo, como ven na Coruña, como se ve na Coruña este Arenteiro? Pois como sempre pasa aquí, como un modelo a importar, non? Que aquí sempre é o que fan os demais. É que primeiro foi o Coruxo, despois era o Racing de Ferrol e agora é mirade o Arenteiro, mirade o Arenteiro que ben o fai. No, eu entendo que o Arenteiro se ve de momento, porque iso tamén pasa moito, de momento vese como un equipo majo, non? Que iso pasa moito tamén. Como de momento non foi rival, pois é un equipo majo, mira, outro equipo galego ao que vamos facer unha visita, así. A min, eu vinos en o ano pasado vin o partido porque me chamou moito a atención ese cambio no banquillo, non? Además falaba moito con Romai no, tal, pues eso, que a Copa do Rei e así, pareceume un equipo que era moi complicado de ganar, non? Este ano mismo, incluso falabades vos, non? De que nas primeiras jornadas o equipo costoulle collerlle o pulso á categoría, pero aínda así estaba sempre nos partidos. Creo que o primeiro partido que perde 2 goles, corregídeme se me equivoco, o primeiro partido No. que perde 2 goles foi este, contra o Bueno, Rayo Majadahonda, o sea, Sí, o do Burgos e este, sí. claro, Bueno, pero o Burgos, de Liga. o Sí, Burgos sen na contar, Copa, contra o equipo sen de contar a Copa, pero, sí. claro, que ao final vas a Tarragona na primeira jornada en agosto, que foi ás 9 da noite o partido, me parece que foi, Sí, e había... das a cara, e ao final perdes o outro día, vas perdendo 2-0 no campo da Real B e das a cara. Eu creo que se ten o Arenteiro como un equipo, estes típicos equipos que sabes que vas ao Espiñedo e que non o vas pasar ben. Eu creo que é esa a sensación, non? De, pois, ao mellor ganas, pero non vai ser un partido cómodo porque además é un equipo con identidade propia, ademais eso, un equipo que ten xente detrás, non é, hai moitos equipos que son un pouco artificiales de, vale, vas aí ao campo e sempre vai haber máis xente do Depor que do rival. Non creo que sea o caso no Espiñedo. Non creo que No, sea o estará caso. máis no, creo non, que será, pero seguro que hai xente. creo que será das primeiras veces no... Que estará por lo menos, igualado, non? sí, por lo menos desde que o Depor está en primeira ref, debe ser das primeiras veces que fora da casa, por lo menos Claro. está aí. Claro, sí, bueno, pasou un pouco parecido en Ferrol, non? Tamén, que na Malata Bueno, tamén sí, a foi ver, moita xente cando foi o sí, Depor, quitando un pero partido. sí, que é esa sensación. E xa che digo, de momento, mentras non haxa rivalidade, porque sí que me dá a sensación de que así como desde o Depor hai unha certa, pues, desilusión ou golpe de realidade con este tema de ver estes son os equipos que vos decía antes, estes son os equipos cos Sí. que antes xogaban en pretemporada, que fajo aquí competindo. Unen eso. Pasa do revés cos outros equipos, non? Os equipos máis humildes ou de fútbol non profesional de Galicia, joder, decía outro día Javi Rey, non? Un partido especial, sí, pero sobre todo é un partido histórico, Histórico, é a oportunidade, é unha oportunidade de ver sangrar a un gigante. Como non vas querer afrontar ese partido con todo o que tes? A mí pareceme totalmente legítimo, porque pasa en toda España, non vai pasar en Galicia, é que é o máis Claro. normal. De feito, falas do tema de que Espiñedo pois onde se ten que facer forte, e que é un campo no que o millor non che apetece ir, e de feito Javi Rey comentaba, non sei exactamente cando, pero ao principio de temporada, non sei se despois do partido contra o Logroñés ou contra o Irún, que foron os dous primeiros na casa, el textualmente despois na rolda de prensa dixo: eu quero que os equipos que veñan aquí sepan, se vayan sabendo que non queren volver, que teñen que sufrir. É o que tratamos de facer desde, bueno, primeiramente, evidentemente, o corpo técnico e despois toda a grada. Sabemos que é onde podemos depender un pouco da nosa permanencia,
sabemos xa pola historia recente do club que en calqueira categoría sacar puntos daqui costa sudor, sangre e lágrimas, eso é máis que evidente. E un poquinho a cotío desto, quería che comentar e preguntarche tamén sobre o partido do domingo, xa falando do tema de Idiáquez, de que Sí. pode ser o seu último partido, ademais, pensas que pode ser capaz de facer unha revolución, é dicir, No. chego aquí o domingo a Espiñedo, facer aquí o que non fixen en todo o ano, meter o mellor 6 canteráns ou xa en plan de perdidos ao río, non? Que va en parte porque idea que deixou moi claro primeiro os propios futbolistas deixaron claro, eu creo que o día máis claro que lle deixaron foi o día da Copa en Langreo contra o Covadonga. E veuse deixando outro día xa contra o Barcelona o mismo, e este domingo contra o Sestao, as favas están contadas. O sea, idea que ten ahora mismo 12, 13 futbolistas nos que confía. A mí, eu espero un Depor moi parecido ao que vimos contra o Sestao. En defensa volverá Pablo Martínez. Estou casi seguro, Barcia fixo un moi bo partido, pero entendo que de momento Pablo Martínez está por diante. Sempre hai a dúda esa, non? Se quitas a Valenciaga e mantés a Barcia no centro de defensa e metes a Pablo Martínez no lateral... Bueno, en Espiñedo no amistoso xogou Barcia de lateral esquerdo. Sí, aí probou, pero Barcia no lateral este ano xogou contra o Celta Fortuna e non o fixo. De feito, o primeiro gran partido de Barcia co Depor é o outro día, porque é o primeiro partido que xoga de central. Nos anteriores andaba de retales. Entonces, pero bueno, eu creo que na defensa vai estar igual. Creo que no medio, a pesar do que decimos de Salva Sevilla, e non é unha boa noticia, po Depor, Salva Sevilla está moi mal, pero ainda así o Depor necesita a Salva Sevilla, porque é o único que co balón se atreve a facer algo. É o único que lle das o balón e non lle queima, aunque estea sin balón, está moi mal. O sea, porque non está sabendo corregir, e claro, tampouco é Salva Sevilla un xogador que vai a driblar a 15. De feito, o pase que dá outro día a Valencia no gol, solo Salva Sevilla e pouco máis por ese pase claro, na plantilla. en a segunda parte retira do campo a Salva Sevilla, que insisto, non estaba ben, e o equipo caise en anacos. Entonces, non sei, arriba eu a Jeremai sigo vendo lonxe do nivel, pero claro, outro día dalle 90 minutos, entonces vai de ti saber, non sei, eu creo que o mellor un cambio pode vir aí, pode vir por se cree que Jeremai é mellor telo fresco para a última media hora en vez de telo desde o principio, e que aposte por Mella nesa banda, pero claro, os Hugo Rama, os Valcarce, os Callarga, que serían un pouco os que che poderían marcar a revolución, non sacaron billete de momento para aparecer. Entonces eu esperaría un Depor, quizá algún cambio, máis alá dese de Pablo Martínez, insisto que ese sí que me parece que vai entrar por Barcia, pero esperaría un Depor moi similar ao das últimas jornadas. Básicamente por eso, porque non hai. Eu preguntache unha cousa, xa me calo, xa lle deixo estes dous acabar contigo. Eu teño unha curiosidade por un xogador que non nomeaches ahora entre todos estos, e é saber que pasa con Ochoa. Eso lle preguntei outro día a Idiáquez, eu tamén. Non sei que pasa con Martín Ochoa, si sei que ten que pasar algo. Non sei exactamente. Claro, porque unha cousa é que non che cadre, que a mí, por exemplo, Martín sorprendiume positivamente cando entrou en cousas que non esperaba del, pero decepcionoume un pouquiño en cousas que sí que se lle propoñían que era, non? Que era ese estar na área, ese ser inteligente na área, ese ser Hall. Era Martín e Hall. No Depor de momento marcou o día do Sabadell, pero tamén tuvo varias, xa non só as ocasións que fallou, senón de non saber como, non ter a sensación de ter o movimento claro na área. En cambio, si que dou outras cousas xogando de espaldas. É obvio, é tan obvio que o Depor necesita un delantero. Está xogando Villares de 9. É tan obvio que o Depor necesita un delantero que xa estábamos todos co run un pouquiño, pero o día do Tenerife xa vai máis alá do futbolístico. O día do Tenerife, nós estábamos en Riazor, na segunda parte Martín Ochoa nin quenta. Xa non é que non sala, é que nin quenta. Entonces aí ten que haber algo máis do que nos contan. O outro día acaba o partido e marcha e é titular co Fabril, non iba co Fabril desde as primeiras jornadas. O sea, xogou contra o Coruxo. Entonces eu non sei que puido pasar aí. Idiáquez insiste en que non pasa nada. Eu, coa experiencia que teño,
paréceme que é unha... Se hai algo, paréceme que é unha decisión equivocada, unha política equivocada non comunicalo, porque disparas as paranoias. O sea, ti cando non eres transparente con algo, sempre se dispara a conspiranoia, pero non teño nin a máis mínima idea do que pode pasar con Martín. Sinto non poder serche de axuda, que sepas que intentei facer o meu traballo a preguntar, pero ao contrario do que pensa moita xente, o periodismo é un traballo de dúas vías, sabes? Un pregunta e o outro responde se quere. Se quere. Moitas veces, ou cando se quere ou cando quere. Ou cando pode, ou cando quere. Ou cando pode ou cando lle deixan, efectivamente. Ahora, falando de outro dianteiro que non está no Depor, pero estuvo, queríache preguntarche como ves o tema desa segunda juventude Miku. A resurrección de Miku. No Arenteiro, que a salida do Depor, pois foi así un pouco, digamos, rara. Hoxe dá unhas declaracións en Deporte Campeón, non sei se viches, dicindo que... Lin. Preguntáronlle que si... Miku ten sentido do espectáculo, sempre tuvo, porque xa no Depor tuvo un par de declaracións, acórdame cando marcha Fernando Vázquez e chega Rubén de la Barrera o primeiro que fai é pasarlle unha factura a Fernando Vázquez, o ano pasado tamén ya tira a dirección deportiva. Bueno, a mí Miku creo que aquí o seu primeiro ano ten problemas de lesións, porque chega sin pretemporada, tal, pero a súa primeira volta con Borja Jiménez é moi boa. Borja Jiménez tiñalle moita fe a Miku, e de feito aposta por el na segunda volta, incluso cando está moito tempo sin marcar. Eu creo que na segunda volta a Miku pesoulle a continuidade. A sensación que nos daba era que como que se lle acabara un pouco a gasolina, que foran moitos minutos e que se lle acabara a gasolina, e no Depor consideraron que non estaba xa a asumir un reto de ser o delantero titular dun equipo que buscara ser campeón. O ano pasado non ten unha boa temporada, entre Murcia e Intercity non ten unha boa temporada. Este ano no Espiñedo, xa digo, o Arenteiro non o vin moito, pero os partidos que vin sí que dá a sensación de que polo menos está facendo esa boa función de referencia para que despois os delincuentes estes de terceira línea de tres cuartos de campo poidan ter máis espacios, non? Corregide vos se me equivoco, dá a sensación de que é unha ferramenta moi útil para que brillen outros, sobre todo. Sí, nada, o xusto que iba a comentar, que hoxe preguntaron no Deporte Campeón que se metía este domingo, que se o celebraría, un día que sí que o iba a celebrar, que por que non? Pero... Eu, que conste, que estou totalmente a favor desas cousas, Por que non vas celebrar un gol, sabes? O sea, non me parece que sea ningunha falta de respeto, pero no caso de Miku ou no caso de calquera outro futbolista, O sea, home, unha cousa é volverse loco e facer cortes de mangas, pero por que non vas celebrar un gol contra o teu Sí. Aquí Miku, eu creo que hai diversas opinións, evidentemente non se pode negar a calidad que ten menos que a súa trayectoria. Sí que é certo que se cadra a veces polo esquema, non lle vai, digamos, o mellor ao seu favor o tipo de xogo, pero eu creo que esa faceta goladora que se cadra algún esperaba máis de Miku, penso que está aportando moitísimo noutros aspectos, e que aínda que non sexa de momento polo menos un xogador determinante no equipo, sí que é un xogador importante que cando está no campo notase, sobre todo notase cando non está. Claro, eso, mira, eu recordo, falámoslo este ano moitas veces no caso do Depor, cando se lesionou Barbero, moitos volvimos a vista atrás o ano pasado o que pasou con Max Svensson. Svensson non era ni moito menos o mellor futbolista do Deportivo, pero facía que o demais, que o resto de pezas tuveran sentido. Sí. Entonces, ti o mellor non necesitas que Miku meta 20 goles, se lle permite a Chacón meter os 6 que leva ahora, as asistencias de Pibe, que cheguen os xogadores de segunda línea. Entonces, o mellor, eu creo que igual Miku ahora mismo non está nesas condicións de poder facer eses números goleadores, pero sí, como diste, non. Cando non está é cando dis, coño.
Sí, sí. O sea que o equipo Sí, non funciona está nun papel máis creativo que goleador, pero tamén che digo unha cousa, tuvo bastantes ocasións este ano, está un pouquiño fallón de Sí, cara a fallou, porta, sí, pero bueno, claro. de cara a quero porta dicir, sí esos que é certo que... son rachas dun dianteiro, que ao mellor chega a estas 4 próximas xornadas, por decirche algo, e mete 3 ou 4 enchufa. goles. E aparte xa leva sobre 3 partidos seguidos, así que a mesma ocasión, 2-3 partidos que a mesma ocasión Claro, de que lla claro, dan, eso. que ten para casi de tirar de E esos primeira, delanteros, intenta ademais, recortar, e os delanteros eu dixo moito, os delanteros ademais a min son especímenes moi sí, concretos sí. porque hai momentos nos que marcan goles e fan o resto de cousas ben, depois hai un momento no que deixan de marcar goles, pero siguen facendo as outras cousas ben, pero como de non marcar se prolongue, xa deixan de facer as outras cousas ben tamén. Entonces, hai un momento no que necesitan cortar esa racha. E foi o que lle pasara a Miku cando estuvo aquí nesa segunda volta, non? Na segunda volta houve un momento que fallaba as ocasións, pero seguía dándolle moitas outras cousas ao equipo, pero hai un momento en que se desconectan, porque os propios delanteros todos o din, non? Vivimos de los goles, pois Sí, claro. tal cual. Entonces, bueno, aí está o tema. Quería preguntarvos eu, por certo, non olvide, falando de exdeportivistas, está xogando moi pouco Pablo Brea. Pablo Brea cando foi cedido por Carballiño, el iba coa idea de competilo posto, de momento non está tendo oportunidades, entendo que é porque o porteiro titular está o facendo ben, non sei como vedes aí o tema da portería. Sí, aí a verdade é que por moito mérito de Diego, a verdade que está facendo un temporadón que en moitos partidos está salvando o equipo, e despois, non quero dicir de mérito de Brea, pero sí que é certo que polo menos nas actuacións que tivo hasta ahora esperábase algo máis del. Gonzalo, di. Darío, de que no es de mérito de Pablo Brea, que Claro. tiene pinta de que no le vamos a ver 2-3 partidos seguidos, que al final es cuando se ve un jugador. Diego está a un nivel tan alto que a los que siempre estuvieron en su barco le está dando más motivos cada día, y los que no estábamos tanto en su barco como yo, nos está dando en la boca semana tras semana con un nivel espectacular, tanto parando como con los pies, que está siendo espectacular. Sí, sí, a mí recórdame moito a Claro. ese porteiro xogador cando se xoga de 5 en fútbol sala con, pois, a min para Diego é un máis na salida de balón do Arenteiro, pero prácticamente no 95% das É salidas que, de balón. mira, hai unha xogada que caracteriza moito a este porteiro, que cando o día do Irún xogábamos na casa, íbamos perdendo 2-3, minuto 92, 93 de partido, saque de banda a medio campo, Diego incorpora esa línea de medio campo, danlle o balón, e el quen colga o balón para que case acaban goles a xogada, de feito, que puxo un centro magnífico. Eu penso que é un pouco tamén eso, non? Xa non só o nivel de actuación que ten a hora de parar, que está sendo bastante bo, diríamos, pero para Javi Rey e xa para antes Fran Justo, é unha peza primordial a hora do inicio de xogo, e podelo ver clarísimamente en calquera partido que el manda sobre eso, se xa en curto, se xa en largo. Por exemplo, o día do Lugo fai 2 pases para evitar a presión da dianteira do Lugo, que son espectaculares, que chegan a banda esquerda a Álvaro Ramón para unha saída limpa, e eso penso que é principalmente a clave. Despois, aínda por encima, se che está dando un rendemento de notable, polo menos a hora de parar, pois evidentemente Brea non ten moita opción de momento se continúa así o tema de poder participar. Lo único problemático de Diego es el juego aéreo, tanto porque sale Sí, porque pouco sí que como sí que esa sensación me dou, que é pequerrecho, non? Sí, aparte Claro. todos os equipos buscan o córner a palo corto, Claro. ou Palo, Sí, bueno, sí, recordo, mira, ahora que decides o de Irún, ese partido sí que o vin. Claro, bueno, hai que ter o golpeo do Oyarzún, claro, que non lo teñen todos, pero bueno, aí o Dépor está moi ben a balón parado, e aí sí que pode ser decisivo. Sí, ou na primeira clave. xornada que Yo lle creo que mete es una de las Trigueros claves tamén del gol de partido. cabeza. Claro. Yo creo que es una de las claves del partido, porque especialmente Pablo Vázquez, ¿no? Los que siguen más el Depor, es que literalmente remata cada balón parado. Sea córner, sea falta lateral, Pablo Vázquez la toca.
No, é E o golpeo de Lucas, que Lucas non está ben, pero é que a balón sí, parado non sei se hai 3 mellores na categoría que Lucas. Entonces, claro, O claro. Yarzun é pouco máis. claro. Sí, sí, sí. Entonces, Entonces yo creo De que esa feito, va é o a máis... ser la clave, una de ellas, vaya, al menos. De feito, é o máximo asistente, non, Lucas, da categoría. Eu non escoitei se nestes non o días. máximo un deles. Sí, leva eso, varios goles a balón parado, despois na faceta de asistencias compensando un pouco que leve 0 goles, que eso sí que é unha das cousas, un dos expediente X do Deportivo para sumar esta temporada, que despois de 16 partidos Lucas leve 0 goles. Sí, sí. Mira, eu vouche facer aquí outra pregunta de outro Sí, claro. é sobre un xogador do Arenteiro, pero bueno, ten que ver co tema deportivo. Móllate, Jorge, porque non filmou o Dépor a Chacón no verao? Penso que foi Coruña Epa, Ui, caíche está aí... censura desde Coruña. Bueno, leo eu que estou no vendo. Jorge, Fue Alex Vázquez, que no quiere que salga el nombre de Chacón aquí. pon, por que non firmou o Dépor a Chacón no verán? Penso que foi Coruña Deportiva que adiantou a súa fichaxe. Despois chegou Soriano e caeuse a operación. Sí, pero non creo que fora que Coruña Deportiva adiantara o seu fichaje. Eu creo que aí Algen se apurou demasiado porque estábamos en directo. Estábamos en directo na roda de prensa de presentación. Pois ahora mismo píllasme, pero juraría que era, non sei se era a propia de Fernando Soriano ou incluso a de Idiáquez. Estaba eu ali en Riazor e saltou a noticia dos compañeros de Coruña Deportiva e o propio Idiáquez dixo, pois non sei de onde ha salido, pero non é así. Eu o de Chacón vía moito hype, recordoume un pouquiño o hype do primeiro ano, non sei se vos acordades, deste Compos de Iago Iglesias, cando o Dépor tiña que fichar a medio Compos. Sí, Bicho, Miki Villar, Brais Abelenda... Sí. Recordoume un pouco eses hype coa temporada que fixo Chacón no Racing de Ferrol. A min, desde un principio, parecíome complicado porque Chacón non é sub-23 xa. Entonces, o Dépor este ano quería reducir fichas senior, daba unha sensación de que non iba a ir a por ese tipo de futbolista, non por tipo de futbolista de que non fose bo ou por perfil, senón por futbolista pouco contrastado. Ao final, Chacón brillou estes meses no Racing. Entonces creo que foi un pouco máis por aí. De feito, mirado os xogadores que veñen nesa línea de 3 cuartos. O Dépor vai ficha a Callarga, ficha a Valcarce, ficha a Hugo Rama, que ahora mismo non están dando rendimiento, pero a priori ves esa etiqueta, ese pedigrí e parecense pouco a de Luis Chacón. Acertado ou non? Bueno, ahora parece que é así, pero o que vos dijo, habería que ver tamén a Luis Chacón neste Dépor. Sí, sí. Ese podería rendir. Sí, perdón. Falando de hype, tamén dende a Parroquia Verde durante o verán houve moito hype con que posibles canteiráns do Deportivo, ben sexa Jeremai, falábase de Diego tamén, falábase de Martín. Bueno, había moito hype con que podese haber algún tipo de cesión, no, para o Arenteiro nesta temporada. Non sei se pensas que houve algunha posibilidade de que fose así, ou se pensas que incluso está a tempo de que nesta mesma temporada poida haber, pois, por exemplo, no caso de Martín Ochoa, que se realmente pasa algo e non vai contar para Idiáquez ou o próximo entrenador que sexa durante esta temporada, se pensas que pode haber algunha posibilidade de cesión. Creo que son poucas. Creo que son poucas e díjoche por qué. Porque o Fabril está en segunda federación. O Dépor ahora mismo ten esa ventaja de ter o Fabril en segunda federación. É unha categoría na que os seus canteranos, que por moita proyección que parece que teñen, non xogaron aínda. Están demostrando, de momento, que poden competir, pero que lle costa. O Fabril ven de perder outro día co Coruxo. É certo que está tendo moitas baixas do primeiro equipo, moitas baixas tamén por lesión, pero o Fabril non lle sobra nada. Polo que sei, vai intentar reforzarse no mercado de inverno, pero eu creo que se algún canterano do Dépor agora deixa de contar, supoño que a prioridade, ou así me imagino, que a prioridade é
reforzar o Fabril e competir en segunda federación. Por qué? Porque en segunda federación, estando no Fabril, tes claro que vai poder xogar e poder crecer. Se o cedes ao Arenteiro ou a outro equipo, pois xogará ou non. Entonces, a miña sensación é que xa non só o Arenteiro, dame a sensación de que non vai haber movimientos de salida no caso de canteranos importantes. Obviamente, ao mellor algúns que non xogan que poidan ir a outro equipo de segunda federación ou incluso de terceira federación, eso xa non o sei, pero que dean un paso para arriba non o vexo nada claro. O caso de Diego, pues, ademais está lesionado, o sea, no caso de Diego non hai caso porque tuvo que pasar polo quirófano, así que non o vexo, non vexo posibilidades. Sí, eu teño a mesma opinión hasta no caso, no momento no que se supo que o Fabril un día segunda ref xa se daba por descartado que pudese haber esa posibilidade. Bueno, pois nada, pois para acabar, podemos facer unha porriña para este domingo. Digo eu. Veña, Jorge, damos o privilegio. Vale, eu xa sabedes a miña naturaleza de Dodotis. Eu firmo un empate a 1 ahora mismo. No, eu vexo moi complicado o partido para o Depor, obviamente vai competir. Hoxe falaba, vou dar un adianto da entrevista, con Javi Rey, que estuve falando con Javi Rey esta mañán, decía yo do Depor e tal, decía, sí, aquí la gente me dice, le vais a ganar al Depor, le vais a ganar. Yo le digo, bueno, el Depor es el Depor. Sí. Entonces, esto non creo que o Arenteiro lle vai a pasar por encima o Deportivo, ni moito menos, pero creo que é un partido moi complicado para o Depor. Son destes partidos nos que o Depor se suele achantar bastante e veremos con todo o tema de Idiáquez o que pasa, así que empate a 1, firmo encantado. Bueno. Gonzalo. Yo veo un 2-1 para el Arenteiro. Veo un 2-1 para el Arenteiro. Creo que el Depor sí que va a marcar, o intuyo que va a marcar, y precisamente lo que hablábamos antes, en balón parado, ni nuestros centrales, ni nuestro portero es su mayor virtud, y en cambio el Depor, bueno, de hecho hasta la jornada pasada creo que Pablo y demás eran nuestros máximos goleadores este año, cierto. Que habla mucho, ¿no? de cómo estamos, pero sí, yo creo que un 2-1 porque el Arenteiro siempre hace méritos para marcar y acabará marcando porque por pura decantación, creo yo, pero el Depor yo creo que sí que puede marcar algún golito por ahí, o sea que 2-1. Bueno, eu vou decir 2-2. Non me fastidies. Ti queres espectáculo. É que o vai a ver. Eu iba a decir empate. Iba a decir un 1, quitoume o Jorge, despois dixen, bueno, pues, máis goles, 2-2, e quitoume un Milito, así que... Xa te vi, entonces adianteime. Aquí non se moja nadie. Oídes, o que sí, unha cousa que vos quería preguntar antes de marchar, como estará o campo? Como que pensades que vai estar o campo? Porque co que leva chovido en Galicia neste tempo, vin un pouquiño o día do Sabadell e dou unha sensación de que Riazor está feito polvo. Non me quero imaginar outro tipo. Pois logo, se Riazor está feito polvo, Lema. Creo que xusto a semana pasada contra o Burgos foi o día que peor estaba, sin duda. Sí, non? Ese día eu vino pola tele porque non estaba en Carballiño e É que leva caendo auga nos últimos 90 días, 93, entonces... Eu vivo en Santiago, que me vas contar? No, e a Capate ainda comentaba o último día no partido contra o Sabadell de Liga, é que xusto, cando máis chove, é nos momentos de partido, ademais, das a curiosidade. Este fin de non llueve, en teoría. Este fin de non chove, pero vai estar moi pesado, seguramente vai estar blandiño, sí, bueno. Algo máis aguantará, pero seguramente que acabe un pouquiño pois perxudicado, sobre todo a banda que está máis preto de tribuna é a que está máis fastidiada, e bueno, pois seguramente este pesado, e aínda que non vai a chover, seguramente que non este en óptimas condicións para que o partido sexa o máis vistoso posible. Pois eu non sei se dicir 0-0 ou 1-0. Non estou dicindo que sexa o que quero. Da igual o que digas porque vas a acertar. Eres un leiteiro. Tienes o que acerta. Pois daquela pon victoria visitante. Eu penso que
que vai haber veña un empate a gafas, 0-0. Así Bueno. que aí queda a porra. Bueno, Jorge, pois nada, ao final quitamosche algo máis de tempo do que Sin tiñamos problema. previsto, pero bueno, nada, de novo, gracias por pasarte por aquí, gracias por vir a charlar un rato con nós. Esperemos que estuveras tan a gusto como estuvemos nós contigo. Sí, nada. moitísimas gracias por a invitación. Non sei se Dime. virás o domingo, vas a Carballiño ou non? Vou a Carballiño, vou visitar a uns amigos a Ourense pola mañán e despois pola tarde vou a Carballiño a ver por primeira vez, nunca estuve no Espiñedo, así que espero vivir un bo ambiente de fútbol e lo que se terce. Pois terás que avisar aí a Darío que che faga aí de Cicerón. Sí, bueno, calquera indicación vai ser boa. Estou aberto a Sí. calquer tipo de indicación. Bueno, pois... Así que nada, o dito, rapaces, moitísimas gracias pola invitación, paseino moi ben por aquí, así que nada, seguidelle dando co bo traballo, íbamos decir a partir do domingo, pero no caso de dous daramos un pouco igual, así que bueno, que nada, que sigades co traballo durante a temporada, moitísima sorte tamén para o Orenteiro a partir do domingo, así que nada, hasta logo. Un Vale, saludo, gracias, Jorge. Hasta logo, niño. Vémonos. Chao. Venga, Pois, número 4. pois Cal é a aquí claqueta? estamos. Como din Lume, Lume danos de novo o mestre Caíña. Moi boas noites. Hola, moi boas, que tal? Entretidísima entrevista co gran Jorge Lema, moi boa, moi didáctica. Pois alégrome que che gustase dun Caíña. Pois nada, ahora sí que toca falar xa centrados nese Arenteiro, nesa derrota, nese máis 0 do último domingo. Nada, Melito, contanos aí rapidamente entonces que pasou este domingo. Sí, nada, moi rápido, xa sabedes, perdimos 2-0 no Cerro do Espino, onde estivo en representación o Bar La Cantina, debe de ser dos poucos o único espectador do Arenteiro por eses lares. E bueno, partido domingo 8 da tarde, a verdade que non era un horario moi bo para que a xente do Carballiño xa iba a sair. 11 inicial de Javi Rey, formado por Diego García en porta, línea de 4 con Jordan Sánchez, Germán Noua, Javi Moreno e Berardochi. No centro do campo entrou Tiago aí na media punta con Vítor Esquerdo por detrás, que sobre todo en defensa facía as funcións de segundo dianteiro para esa persona adiantada que propuxo o Arenteiro, sobre todo ao principio do partido. Na banda esquerda outra vez Luis Chacón, banda dereita Pibe, e arriba Pau Gol, Miku Fedor. Nada, pois decir que o partido, a verdade, que dendo o primeiro momento xa pintou mal, como así foi no minuto 4, unha perda de Pibe en campo contrario, pois, bueno, hola, Martiña, boas noites. Eso, chegou no minuto 4, nada, tranquilo, chegou no minuto 4 o 1-0 pero se queres muteate, Caíña, non hai problema. Digo, chegou 1-0 no minuto 4 nunha perla de balón de Pibe nunha pared con Jordan no campo contrario e despois, pois nada, esa pérdida provocou un pase directo en profundidade pois temo do Majadahonda
chegou a liña de fondo, pase atrás, non rematou nadie en primeira instancia, e cando Esquerdo quixo despexar o balón, chegou o xogador a frontal da área do Majadahonda e provocou un 0 de Álvaro Arnedo e nada, xa o partido se poñía costa arriba, o Arenteiro intentou propoñerse o dominador do partido, pero sí que é certo que o Majadahonda, sobre todo en transición, facíalle moito perigo ao Arenteiro. Foi dos poucos partidos este ano no que eu vía chegar o equipo contrario cerca do borde da área do Arenteiro e dábame moita sensación de perigo. Con isto chegamos ao descanso, non se produciron cambios no mesmo, cousa que a verdade que me extrañou bastante, tardou bastante en facelos Javi Rey, no minuto 65 deu entrada a Manín e a Iván Ramos, saliron Tiago e outro, quen foi? Javi Moreno, perdón. E 4 minutos despois, nunha acción de ataque do Arenteiro, na que para min hai un córner e hai un penalti a Miku, que se produce na área do Majadahonda, nesa contra, pois moi mal defendida, chega o mau a mau solo o xogador do Majadahonda poñendo 2-0 e sentenciando prácticamente o partido. Sí que é certo que o Arenteiro seguindo tentando, meteu a Romai no minuto 75, quitou a Vitra, pero a verdade é que a reacción non se produxo en forma de goles. Sí que é certo que despois entraron Juan Delgado, Alex Fernández, por Vicente Esquerdo e Mico, quizáis para darles un pouco de descanso, e hai unha indecisión do porteiro do Majadahonda, un balón que recolle cedido polo propio porteiro do Majadahonda nun cabezazo, acaba nos pés de Delgado, que a primeira instancia non sabe moi ben que facer, acaba pasando o balón a Manín e debaixo da portería salva o tiro do dianteiro andaluz, o central do Majadahonda, e non se puido producir o 2-1, que ao millor daba un último arreón do Arenteiro para tratar de buscar o empate, pero como dixen, non se produxo. Bueno, sen máis, para min o peor partido da temporada, ainda que polo menos o equipo intentou, non hai que saber tamén dos condicionantes deste partido, 3 partidos nunha semana, o domingo viaxe no día a Majadahonda, que non é a mellor opción para poder disputar o partido nas mellores condicións, e nada, unha derrota dolorosa, pero bueno, borrón e conta nova, e o domingo hai outra oportunidade. Sí, eu estuve por ali, estuve en Majadahonda, e nada, a verdad que penso que o partido de Copa que afectou, porque era fácil de ver o ritmo que impuxo o Rayo comparado co que tiña o Arenteiro, sobre todo nos primeiros minutos. Claro, cando o Arenteiro todavía se está adaptando a esa noite fría madrileña, recibe o primeiro gol nun balón que queda medio morto na frontal da área, e nada, o equipo quixo dominar o partido mediante xogo. O Rayo pareceu un equipo moi vertical, que cada vez que salía contra ou salía ofensivamente daba a sensación de moitísimo peligro, e que non puido chegar ese empate con certa insistencia do Arenteiro, e cando máis parecía que empezaba a empuxar o Arenteiro, chega o 2-0 que mata o partido, e que aínda así o equipo intentou hasta o final lograr ese empate, polo menos non puido ser, derrota, non se vai sumar sempre de 3, e pouco máis que añadir. Eu creo que simplemente un bache que, como os que ten que haber nunha competición, e que nada máis. Eu creo que non foi excesivamente superado polo Rayo nese sentido. Creo que foi máis cousa de ritmo e de forma física dos dous equipos que en xogo. Non sei como viste, vos que viste pola tele, sempre se ven aspectos distintos, non? Yo mi sensación es un poco la que creo que tuvimos todos. En primer lugar, diría que el Rayo me sorprende mucho y para bien. Yo había visto el partido del Rayo Majadahonda contra el Depor, no sé si tú lo viste también, Darío, y me pareció uno de los peores equipos que se enfrentó al Depor. O sea,
El Depor ese día tiene muchísimas ocasiones y no es capaz de materializar ninguna, pero es un equipo que ni siquiera sale de su área, que le cuesta mucho, etcétera, etcétera. En cambio, el otro día es todo lo contrario, ¿no? La sensación es que era un equipo que tenía las cosas súper claras, que defendía muy bien, muy juntito, y que lo que decía Darío, ¿no? El tema de la verticalidad, que con 3-4 pases se plantaba en campo rival, con muchos efectivos y que casi siempre hacía daño. Si a esto le sumamos pues un gol en el minuto 4, un poco lo que decía Milito, es un error de bulto individual, una concatenación de errores, tanto la pérdida como no presionar a jugador que realiza el disparo, como el propio Diego, ¿no? Que igual que hace un momento le estaba dando jabón, yo creo que en el gol puede hacer un poquito más, o esa sensación me da a mí que puede hacer un poquito más. No sé si tal vez no ve bien cómo sale el balón, pero Parece que no, es un disparo. Pero es un disparo que no va especialmente fuerte, no es un gran golpeo y creo que tal vez puede hacer más. A partir de ahí, pues entiendo que con el marcador en contra es mucho más difícil jugar siempre, pero yo creo que el equipo lo intenta, el equipo sigue teniendo las ideas claras, sigue intentándolo todo el partido y yo no diría que es el peor partido del año. A mí me parece peor los primeros partidos de temporada, por ejemplo, el día del Tarazona en casa, ¿no? Sí. Es un día de que ves que el equipo no lo intenta, que día de Diego tirando gorrazos a los delanteros y aquí no se juega al fútbol. Yo contra el Rayo veo que el equipo lo intenta, pero que tienes un equipo enfrente que este día fue mejor, pues aplaudirles y nos vemos en Espinel. Claro, que tamén, a ver, vemos o partido dunha perspectiva cando eles póñense por diante no marcador no minuto 3, no minuto 4, por máis ou menos. Claro, aí cambian bastante as cousas de cara a estar na tua casa, 1-0, outro equipo ven de xogar 3 días antes. Ese tipo de cousas acaban decantando partidos. O Arenteiro tampouco lle entrou as que tuvo. Creo que estuvo aí un pouco clave do partido. É que po estilo de xogo do Majadahonda o guión do partido é o soñado, non? Gol no minuto 4, tens unha xente arriba moi vertical e moi rápida, defender moi obrigadiños, moi solidario no esforzo. Eu vi un Arenteiro realmente bastante mal de pernas, vin que chegaban bastante tarde os duelos individuales, tarjetas amarillas en xogadores que non suelen ser comunes, non? Por entradas moi a destempo, recordo a la de Pibe. Entón, pois, achaco un pouco unha cuestión física. É a miña sensación, non desde fora. E, pois, o que decides vos, un mal día na oficina. Felicitar ao rival pola victoria, foron mellores. O Arenteiro sí que é certo que nun momento lle perdeu a cara ao partido, nun error despois de Vitra, cando me deu mal ali, a verdad que foi un gol bastante simpático. Se tirou mal a línea e tal, e quedouse o do Majadahonda completamente solo. Que pode ser moito peor o resultado, se non vos acordades que hubo un penalti como un castillo de Javi Oviedo na primeira parte, que lle saca amarilla o dianteiro do Majadahonda. A mí non me parece. Sí. Pero amarilla, igual non sei. Non unha cosa ni a outra. O madrileño tampouco. Eu creo que amarilla creo que ya saca, porque seguramente na tele igual non se aprecia, pero cando é o choque, é que case incluso un pelín antes de haber o choque, o xogador do Rayo empeza a berrar dunha maneira totalmente exagerada, que non, porque non era un choque tan fuerte como para empezar a berrar como empezou a berrar. Eu creo que amarilla ya sacou por eso. Non, realmente o penalti non, eu creo que non é por eso. Javi Oviedo non o ve vir e solta a perna izquierda e pegalle no gemelo, un punteirazo. Entón, lo notar o contacto, exagero. Pode que o exagere, pero que se esta patada é evidente porque se ven as repeticións. Para mí é moi claro, pode ser que, non sei. Penaltis como esos hai todos os fines de semana e los pitan. Eu creo que el mismo, creo que o propio xogador do Rayo foi o que provocou que non pitara ese penalti e que lle sacara amarilla, porque xa che digo, ali en directo pegou un berro como se lle clavaran os tacos en todo o peito. Cando eu penso que foi moi exagerado. Claro, sí, eu creo que o exagerou tanto que non lle pitou por eso. Non sei. De todas maneiras, pois, non cambiou nada que despois o árbitro en accións de choque foi bastante caseiro. Eu creo que igual para compensar... Sí, é que cando, sobre todo co tema da lesión do xogador da primeira parte, que leva un hostiazo contra o Berardochi, que se planta ali... El muro! De que estará feito ese cráneo?
Cando vai Ay, Que Dios. del muro de Espiñedo. nin sin El muro de muta, Espiñedo. o tipo nin sin muta. Entonces, Hostia. eu fixeime moito que o banquillo do Radio Majadahonda estaban protestando esa acción, que non hai que protestar, ou simplemente el frénase, o outro choca contra ele e leva a peor parte. E daste de conta que na segunda parte a calquera acción iban ao chao, simulaban calquera contacto na Sí, faciana, e Bueno, penso que eso- condicionou que eso condicionou moito o árbitro, porque díronlle moita caña cando saliu retirado o xogador do Rayo Majadahonda. Sí, porque Aparte de eso, digo que para min o árbitro non influye no resultado do día, No, pero no. unha vez máis, No. 16 xornadas outra vez, sigo repetindo, non quero ser pesado, somos o equipo ou un dos equipos máis goleadores da categoría e seguimos sen levar un penalti a favor, e a min xa me empeza a cansar. Sí, Ninguna expulsión dun rival a favor tampouco. Tampouco. Eu que non vin foi a acción repetida de Miku, porque non no resumen non aparece, si que en directo sí que me pareceu penalti. No, é penalti, o que non sei é se é- o balón está en xogo ou non. Eso que teño miñas dúbidas, pero bueno, independentemente deso, tens que sacar tarxeta ao xogador, porque estás vendo a acción. Outra cousa, xa che digo, non teño claro mellor se xa había producido saque de córner ou non, aí teño un pouco de dúbidas, pero sendo así un penalti como unha catedral de grande. Eu a verdad que non a pude ver repetida, pero sí que é certo que ali xa se viu polo menos en directo. Hay agarrón. Lo que pasa que es como el penalti que planteaba Kai, ¿no? Que es de estos penaltitos que pitan cada jornada 25 en estas ligas, y estos agarrones, pues lo mismo. En cada córner hay varios así y... Sí, pero pues, este volvemos foi moi ao mismo. descarado, o Micus parte desde o borde da área, entra hacia dentro, ademais hai como unha Sí, especie de aclarado, están todos os xogadores metidos, quer decir, non hai nada que che oculte ou que che tape Sí. a visión de poder pitar, No, sí, xa non sexa o árbitro, sexa o linier. Teño a Yo dúbida viéndolo esa por de la se o tele balón pito está en xogo. penalti. Sí, no. A min Yo viéndolo eles, por la tele pito penalti. eles en defensa parecíanme moi bisoños, de aí que colla máis relevancia o partido de Arenteiro, non? Un dos equipos que máis convirte e que non sexa capaz de facerlle un golo no Cerro de Espino, o Majadahonda. Entón xa che dá a mostra, non, de que non foi un gran día, non foi un... Pero ainda así, con todo, pois chegamos vivos ao final do partido, metendo medo no corpo, bueno, porque con algunhas accións aisladas, pero sin embargo, sen perder a cara ao partido. Pero sí, a min eles atrás pareceronme unhas auténticas madres. O porteiro era un rapaciño que tiña 18 anos, 19. Sí, pero A cesión que fai a súa propia área ca cabeza é de terrorista. Pero internacional sub-19, cuidado. Bueno, recordo algunha mao de bastante mérito. Unha parada, non recordo moi ben a tiro de... Non me acordo. Pero bueno, tampouco lle dimos moito cholo, que non estuveron moi acertados. A ver. Sí, yo creo que al final es un poco lo que decíamos, ¿no? Fue un cúmulo de circunstancias, se pone todo en contra y pues toca palmar, y lo que toca es pensar en el Depor y en ganarle al Depor, que ahora mismo yo creo que es un rival al que a priori se le debería ganar. Por mucho que sea el Depor, por mucho que traiga el escudo, yo creo que a día de hoy el Arenteiro es mejor equipo que el Depor, que va a dominar al Depor, al menos en lo que es el juego, y que tal vez con lo que pase en las áreas, ¿no? Un poco lo que estamos hablando, somos capaces de finalizar o no, pues se verá un resultado u otro, pero yo creo que ya hay que poner la cabeza en el próximo partido y a ganar. En que galaxia estamos vivindo para que estemos comentando nun podcast o favoritismo do Arenteiro por encima do Deportivo da Coruña? Eso fala moi mal do victimismo de Gonzalo ou moi ben da temporada do Arenteiro, pero non sei, non, tanto como favoritos non. Para mí non é unha toleria o que acaba de decir Gonzalo. Non me jodas. Kai, vi todos y cada uno de los partidos de los dos equipos. Yo te digo que el Arenteiro va a dominar al Depor. Después, lo que hablamos, pues igual una genialidad de Lucas, de Jeremai, se te ponen 1-0 en el minuto 10 y el equipo se te desmonta y te destrozan y te meten 25. Pues puede ser. Pero si el partido es un partido más o menos normal, el Arenteiro va a dominar al Depor. Nada, seguindo o que diste na línea dos partidos do Depor, non se pode falar de partidos normales, porque sempre pasa algunha atrocidade. También. Y siempre en contra. Sí, no, casi sempre, empatar co Sestao ou ese tipo de gaitadas, non? Que non estou acostumbrado ao Deportivo.
Sí. Bueno, entonces Xa volvendo- pasamos un pouquiño, non, Darío, do tema e xa nos centramos no Sí. próximo partido, o que? Sí, máis tarde vou poñer a clasificación, non vou poñer agora porque non a teño, pero ahora cando falemos do Depor xa Sí, poñémola poño xa. para comparar, porque aparte os dous Eh, equipos están empatados a puntos, entonces pois sempre é mellor comparar, o sea, para ver a previa deste partido. Pero nada, simplemente quería comentar antes de acabar xa que nos decían por aquí se viaxar no propio día que podía afectar ao rendemento, a como estaban os xogadores. Eu creo que foi un pouco todo, no? Xogas Un conxunto de toda a conxunto de semana. cousas, xogas entre semana, vas o día do partido, chegas ali unha noite fría con media chuvia, un ambiente friísimo porque a verdad que ali no campo o ambiente era moi frío. Eu berraba, home, non digo continuamente, pero cada 2 por 3 estaba berrando e escoitabas en todo o campo, o sea, pegabas un berrido, alguén desde outro lado da tribuna enfrente pegaba un berrido, escoitabas en todo o campo. Era un ambiente frío, entón, claro, sales, entre que te encontras no partido tal, métenche o primeiro gol na primeira que teñen, creo que un córner antes, se non me equivoco, xusto despois do gol ou xusto antes, claro, entra, tal, na primeira que teñen clavanche un gol, eu creo que se puxo así o día e que nada máis, que a seguir. A ver, simplemente. eu penso que os esforzos físicos teñense que pagar en algún momento, e esta semana pois pagáronse porque houve 3 partidos, somos unha plantilla que, bueno, ten a plantilla que ten o Arenteiro, que sendo boa dentro do que cabe, pois evidentemente, pois dache pa que che dá, non? Para afrontar sobre todo unha semana de 3 partidos, onde ademais tes algunha baixa por lesión, despois chegas o domingo, non tes un dos teus mellores xogadores, entra Berardochi, que, bueno, parabéns a Berardochi por ese xogador Josuma, encantaronme esas accións abaixo sen medo ningún, nada que decir nese aspecto, pero eu creo que dai un pouco podemos sacar conclusións e ver que estes 2 partidos, o sea, estes 2 días de descanso do que lle deu o adestrador ou o corpo técnico a plantilla terá que ver un pouco coa carga de minutos e de cansancio do propio equipo. E é lógico, é normal, en todas as temporadas sempre sucede. No, realmente as rotacións co Burgos tampouco é que foran moi locas, porque tampouco a profundidade de plantilla de banquillo cho permite. Epa. Pois imagino que Miku, Pibe e Diago. O resto deben xogar todos. Sí, se non me equivoco. Sí. Entón, pois, as rotacións foron mínimas, a carga, o que decides vos, a carga de partidos é grande. E bueno, nesto o que diste, súbome a felicitación ao lateral argentino polo partido outro día en Madrid, que se redimiu do seu peor día na oficina contra o Burgos, non? Que non estuvo moi acertado. Pero bueno, a verdad que saliu moi ben en Madrid, a verdad que fixo un bo partido. Sí. Bueno, pois pechamos este capítulo, este máis cero do Arenteiro que cosechou ali en Majadahonda e damos paso ao que será posiblemente o partido, bueno, o partido non, pero un dos partidos de Liga, se non é o que máis histórico outra vez da historia do Arenteiro, ese Club Deportivo Arenteiro, Real Club Deportivo da Coruña. Chispam pum para baraba, ferro! Ano 37, guerra civil, Alexandre de Fisterra inventa futbolín, inventa tralla brava. Alexandre de Fisterra, moito traballo. Un impulso dende a fin do mundo, pensou de tasca contra a repugnancia. Ven con Alexandre, un bravo, un cachalote. Florso de Fisterra, paixón do deporte. A ver así, unha partida brava de futbolín. A ver así, unha partida brava de futbolín. Non podía haber outra introdución para este partido cos grandes diplomáticos de Monte Alto.
Non sei xa co pedazo resumen que fixemos con Jorge Lema, non sei se haberá algunha cousiña máis que indicar. Non sei se, Milito, queres falar xa un pouco a nivel da plantilla, a nivel de xogo, que nos podemos encontrar este domingo. A ver, Algún dato curioso. hoxe a verdade é que como estabades os expertos deportivistas por aquí tampouco teño moito preparado. Que decir que, bueno, se vemos a tabla clasificatoria, non sei se ates a mau, o Depor está Sí, ahora hoxe ahora me vou a poñar. está hoxe en Dale, día dale. empatado a puntos co Arenteiro, 23, se mal non recordo. É un partido crucial para ambos equipos, o Arenteiro para as súas aspiracións, o Deportivo para non perder o tren de cabeza e intentar engancharse. 5 victorias, se non recordo mal, 8 empates, solamente 3 derrotas do Deportivo, que ainda hai que decir que é un equipo que tampouco é fácil gañarlle. Ainda así, ainda todo malo. Bueno, eu penso que non vallerá moito o esquema que va facendo nos últimos partidos. Supoño que atrás teñen dous grandes porteiros para min, aínda que é certo que Macai nas últimas tempadas está tendo erros moi grosos que lle costaron ás veces cousas moi importantes ao Deportivo, e penso que seguirá optando por Germán Parreño aí na portería, un porteiro bastante experimentado, que se mal non recordo xogou bastante en segunda división. E bueno, na liña de 4, como xa dixo Lema, creo que os Pablos volverán a ser da partida no eixe central. A min sí que é certo que me gusta e me dá máis seguridade Pablo Vázquez, a verdade. É o que decía tamén Gonzalo, é un xogador que remata absolutamente todo. É o pichichi do equipo con 3 goles, hai que decirlo neste. Un deles, perdón, te interrumpo, un deles estaba sancionado, non o lle sacaron tarxeta co Sestao. Un estaba sancionado contra o Sestao e outro estaba percibido. Pois ahora non o teño No, claro. Pablo Martínez estaba sancionado. Cumplió, Sí, cumplió e Vázquez. Cumpliu o ciclo. Digo E outro ahora. está apercibido. Digo ahora, mira. É que me quere sonar que lle sacaron tarxeta co Sestao. No. No, Digo disponible, ahora disponible. mismo que está disponible, igual. solo Vale. viu 4 cartóns amarelos. Teño aquí Vale, está percibido, creo, nada, sonábame, pero bueno, sin máis. Nós tamén tiñamos, creo que a Germán, polo menos, apercibido e non viu tarxeta outro día. E bueno, que falábamos, penso que Barcia, aínda que xogou o seu mellor partido, penso que se perderá. Logo os laterales, para min, non é o máis productivo do equipo, sobre todo no flanco esquerdo, cun Valenciaga que está moi por debaixo do nivel, aínda que outro día marcou o segundo gol de toda a súa carreira, que hai que decilo. Aínda que Paris Adot sí que é un lateral cunha proxección moi ofensiva, pero que a min me xenera moitas dúbidas na parte defensiva. Logo hai que falar... Pues perdón que te corte ahí, Milito, pero es justo al revés. O sea, es un tipo que viene porque es un perfil defensivo y que ante la falta de ideas del Deportivo le toca subir, también porque le dejan subir, le dan, si te fijas, y lo veréis en Espiñado este fin de semana, toda la banda, todos los equipos le dan todo el espacio del mundo a Paris para que llegue a esta línea de fondo. Es un poco lo que le pasaba a Antoñito el año pasado, si os acordáis. Lo dejan llegar hasta arriba porque el tipo te pone 25 centros y no pone uno bueno. Entonces, es bueno, eu claro, eu falo un poquinho do que estou vendo este ano, a verdade que, bueno, a ver, evidentemente non é Cafú, ou Lucas Vázquez, ni pero Moncho, bueno, pero penso que ofensivamente pois non é un lateral nada despreciable e a min estáme xenerando dudas defensivas, ainda que, bueno, sí que é certo que pode ser un lateral de corte máis defensivo. Logo, o que comentaba, no centro de campo, podemos destacar a xogadores que xa polo seu propio nome falan eles solos, como o caso de Salva Sevilla, o caso de Hugo Rama, xogador saído da canteira do Deportivo, do Oroso, que estuvo ano pasado no Oviedo, en segunda división, e logo Villares, que está sendo un pouquiño o que está quizáis sustentando un pouco ese medio do campo, que é o xogador con máis chegada dese medio do campo, que xa creo que leva un par de goles esta temporada, e penso que aí ten moito que dar o Deportivo, pero penso que o xogo non está sendo o desexado. E sobre todo, hai un xogador nesa parcela defensiva que me parecía un xogador que iba a dar moito que falar, que quizáis o mediocentro máis posicional,
corríxeme se me equivoco, que é José Ángel, que a verdade é que non está facendo unha boa temporada. Creo que outro día, o día do Tenerife, como que se autoexpulsa tamén, penso que non está dando rendemento suficiente. E despois arriba, eu supoño que seguirá sendo conservador e sacará a tripleta Lucas Davo Jeremai, non ten outro dianteiro, recordemos que Barbeiro, o dianteiro que fichou do Osasuna B, sigue estando lesionado, que creo que hasta xaneiro ou febreiro non aparecerá. E bueno, pois non podemos decir moito do Depor no sentido de que nos poida sorprender, porque creo que un dos equipos, evidentemente, xente que máis sigue e que máis podemos coñecer. É un equipo que ten moita pólvora arriba, que non está a demostrar, e esperemos que o próximo partido en Espiñedo pois siga con esa pólvora mollada. Por resto, continúa de vos, que seguro que podedes mandar máis datos que a mí. Eu creo que pouco máis hai que falar do Depor do falado, aparte de que un partido que como está na situación que está, pois igual se lle dá por coller e meter a maioría de canteiráns ou de variar o esquema, pero xa eu centraríame xa agora no Arenteiro, porque no Depor xa falamos largo e tendido antes. Que plantexamento credes, ou se podemos comentar xa o 11, ou que plantexamento credes que vai sacar Javi ante o Depor? Credes que vai esperar un pouco máis, que vai seguir ca dinámica que traía hasta ahora de salir a polos partidos, como comentaba, de esperar un pouco o rival, vendo a calidade que se presupón que ten os xogadores do Depor? Que pensades? Eu creo que non. E tomando como referencia o día do Burgos, que é un equipo xa de unha categoría superior, que o Arenteiro nin sequera ese día foi capaz de dar un paso atrás, nin de traicionarse entre comillas a si mesmos, viñen dunha dinámica moi boa, dixeron, pois mira, aquí isto se imos perder carnos as ideas, e plantearon un partido pois de ti a tío a todo un Burgos que bueno, que nos fixo unha avería, pero perderon coa súa identidade, non? E dito isto, levo a colación co Deportivo. Non creo que o Arenteiro deteña medo, si moito respeto ao Deportivo, e creo que vai seguir facendo o que leva facendo estes 6-7 partidos, que están salindo as cousas moi ben, unha presión alta, concentrares rápidos e unha presión tras pérdida asfixiante. E chegar a portería contraria con posesión de balón, sen máis. Non creo que vaya, non me espero ni moito menos un experimento loquísimo o domingo. Sí, yo creo que la única duda, ¿no?, es si jugará Ramos o Thiago y cómo se verá eso traducido en cómo juguemos, ¿no? Sobre todo con el tema de la posición de Pibe. Si Pibe jugará por dentro, jugará a la derecha. Yo personalmente, si fuese Javi, creo que insistiría con Thiago y Pibe partiendo de banda derecha, porque los dos laterales, tanto Valenciaga como Paris, creo que van a sufrir bastante con Chacón y con Pibe. Entonces yo si fuese Javi, creo que insistiría con el 11, insistiría con Thiago por dentro y con Pibe y Chacón en las bandas, porque creo que ahí se puede hacer daño al Vitra e Vicente no medio, ou xa podíamos pensar nunha titularidade de Alex, creo. No creo que un partido tan importante, que un partido, ¿no?, de a priori máxima exigencia se la juegue, por mucho que confíe en Alex. No sé si tal vez estará para los últimos 5 o 10 minutos, ¿no? Os partidos igual son 40 minutos nestes dous últimos, igual. Sí, máis menos. Pero eu penso que non vai ser la partida. Eu penso que o partido chega no mellor momento po Arenteiro, e explícome. Non está necesitado de puntos, entre comillas, non? É dicir, non é o mismo chegar con 23 puntos a este partido que chegar con 12. Seguramente o xogarías de outra maneira, ou con máis tensión, ou con máis nervios. Penso que o escenario perfecto para o Arenteiro para dar mostras do seu mellor nivel. Estou de acordo con o que comenta Gonzalo, penso que atacar eses laterales vai ser moi importante, penso que Pibe ten que xogar si ou si na banda dereita. Quizáis podíamos o mellor buscar unha variante se preferimos que xogue Ramos, e o mellor é de metelo no lado esquerdo.
eu probaría o máis que nada porque sei que lle gusta moito golpear a portería e nese perfil esquerdo, quizáis indose hacia dentro, e tendo un lateral como é Álvaro Ramón que percute moito e sube moito, poderíamos poñer moitos problemas a hora de defender a Paris Adot. Non sei quen xogaría pola banda de Adot como acompañamento no medio do campo ou como xogador de axuda, pero penso que sería unha opción moi válida e penso que por aí sufriría moito o Depor casi por incorporacións continuas do lateral esquerdo do Arenteiro. Polo demais, ser valientes, mirar a cara de ti a ti, como dices ti, Caíña, o Deportivo, ao final estamos na mesma categoría, vemos que a clasificación, aínda que o millón non é o máis real posible, márcanos coa mesma puntuación, e como dis, se o día do Burgos salimos así e perdimos, pasa o mismo domingo, non pasará nada. E penso que hai moito máis que gañar que perderlo neste partido. Sí, eu creo que aí o Arenteiro tenta aproveitar precisamente esa situación que ten o Depor para salir a morder e facerlle ver o Depor de que Espiñedo vai ser moi complicado se queren puntuar ali. Eu creo que xa en canto a alineación penso que vai salir con ese medio 11 que xa sale casi de carrerilla. Por suposto Diego, despois Gear e Javi Ubieu na parella defensiva, Jordan e Moncho, Álvaro Ramón nos laterais, Vitra esquerdo, e penso que arriba, acompañando a Luis Chacón e Pibe, penso que vai ser da partida Manín con Miku na punta. 4-4-2? Penso que sí, bueno, como queres chamarlle 4-4-2 ou 4-2-3-1 con Miku, con Manín un pouco máis atrás que Miku, penso que lle vai dar esa opción, Yo personalmente creo que depende un poco de qué va a hacer Idiáquez con Villares. Si Villares sigue jugando de delantero como estos últimos partidos, yo creo que es interesante tener ese tercer mediocentro para hacer superioridad ahí, ¿no? Villares está jugando de delantero en el Depor. Yo creo que Idiáquez lo que ve es que con Lucas no puede presionar arriba, porque no sé si por incapacidad o por incomparecencia, Lucas no va a presionar arriba. Y entonces lo que hizo Idiáquez estos últimos partidos es poner a Villares como un segundo punta, al menos para empezar la presión e intentar poder defender hacia adelante y no hacia atrás. Si se queda el medio campo solamente con José Ángel y Salva Sevilla, que es lo que está pasando estos últimos días, y Salva Sevilla tampoco te da trabajo defensivo, si yo fuese Javi, yo metería ese tercer medio centro porque puedes generar esas superioridades y puedes darle mucho más vuelo a Esquerdo para tratar de conseguir ese Esquerdo, Ramón, más Chacón, que tantas alegrías nos está dando, y si aún por encima se te pone de cara a esto, pues mejor que mejor. Si por el contrario vuelve el Depor al doble pivote con José Ángel más Villares, tal vez podría ser interesante lo que plantea ahora Darío, ¿no? De jugar con dos delanteros y tal vez lo veamos hacia el minuto 60, 70 o más adelante. Eu o mellor incluso no caso de xogar co 4-2-3-1 que plantexas, estou moi de acordo co que dices, Gonzalo, en todos os comentarios que estás facendo. Eu o domingo vexo máis partido para Manín que para Miku, e voume explicar. Os centrales do Deportivo son un auténtico coñazo, son moi bons defensivamente. Penso que Manín pode facer o traballo suficiente e pegarse con eles, entre comillas, para que o desgaste sexa maior que o que lle pode dar Miku. Penso que o mellor Miku pode nos rendir mellor neste partido a partir do minuto 60, 70. Pero bueno, isto é unha apreciación miña. Eu creo que tal como a situación do partido, Miku é xogador do Depor, a súa salida foi inmediatal, incluso as declaracións de hoxe, eu creo que vai tirar por Miku se está ao 100%, solo por ese plus que lle vai dar a Miku por querer marcar. Que me refiro, Miku vai ter un plus de motivación, digámoslo así, por xogar contra o Depor e seguro que está deseoso por poder marcar ante o seu ex equipo. Eu creo que Javi vai aproveitar desa maneira. Por eso eu dicía que unha das posibilidades que vexo é que meta a Manín como acompañante de Miku.
Pode ser, pero eu creo que hoxe estamos a martes. Eu hasta diría que a alineación vai vir condicionada polo estado do campo. Ten pinta que o domingo vai ser un abraño outra vez. Sí. Xa os mediocentros do Deportivo non é que sean moi peloteros, quitando Salva Sevilla, que é o que máis ofrece, pero o jurado eu non lle vexo tocar o balón en todo o partido. Xa os rivales lle costou un montón. Por exemplo, o Burgos non lle vin dar 2 pases polo medio do campo. Ou pegaba un gorrazo, ou sempre a súa salida era por banda evitando os, bueno, pois chamémoslle fochancas ou regos ou que se forme na braña de Espilledo. Entón, creo que a alineación vai vir un pouco condicionada polo día e polo estado do césped. Eu salir con dos denteiros, eu tampouco vexo. Eu miña mani de titular tampouco. Vexo o que di Darío, que, bueno, ele non o necesita. Contra os compañeros a todos nos tocou algo de xogar, sempre é divertido, sempre é bonito. Pasar bellas facturas, bellas rencillas, darlle as buenas tardes e a jugar. Mico confío moito xa solo polo nombre e o que pesa, bastase, sobrase para fixar os centrais do Deportivo. Non creo que necesites 2 puntas. A partir de aí, eu creo que non creo que cambie moito o esquema, e a línea de 3 é a que decides vos, que a mí que me gustaría ver tamén, a de Pibe pola dereita e Chacón pola esquerda. Ese máis, esa é a miña opinión. Bueno, Caíña, nós dimos aquí xa a porra, tú que arriesgaste aí a hacer un resultado. 3-0. Ojo. Esto, oiches, Caíña, esto é algún tipo de mensaxe así hacia fora, ou non sei, pregunto. No, para nada. Eu gustaría que o Arenteiro lle sacar os 3 puntos e lle ganar o Deportivo, para devolverlle o 0-3 do partido de xullo, debo ser. Gústame. Creo que foi en agosto. Máis que nada por simetría, non? Xa que foi un 0-3 en agosto, que sea agora un 3-0, sen máis, non? Non, home, ojalá acerte, pero harto improbable, non? Deus te escoite. Pois moi ben, dime polo chat que parece ser que como leva moito tempo sen vir, chámame oportunista porque solo veño cando perdo o Arenteiro. Entón, dicirlle que por diferentes cuestións non estuve, pero non ten nada que ver que perdo o Arenteiro para que volvo ao podcast. Vámonos suliñar, non son nin capitán a posteriori, nin moito que aquí vale, que o que pense que eu veño aquí a rajar do Arenteiro porque lle desexo mal e porque non me conoce é un necio, pero vamos a ver. Canta claro. Vienes a pasar facturas, di que sí. Nah, que va. Din as malas linguas que o Caíña é o tertuliano con máis coa diana máis plantada na faciana, non? Por así decir. Bueno, non creo, dudo moito. Que va. Perdín unha camiseta que tens que recordar que comprar un festival de Ortigueira que poñía verdades como a puños. Sí, de acuerdo. Pues venga, podía estar hoxe. Vou ter que volver a comprar, que saber onde está. Sí, señor. Bueno, que máis temos que comentar deste partido? Alguna cousiña máis? Bueno, recordar que o domingo ás 7, que non o dixemos, sí que podemos comentar tema información que sacou o Arenteiro das entradas, que che parece, Melito? Sí, bueno... Onde os vais a sentar, chicos? Sentar creo que en ningún lado, eu de pé, como sempre, como a todos os partidos. É un pouquiño máis apretado, se cabe. Eso sí. Pero bueno, chegaremos a ese punto ahora falaremos dese punto. Nada máis decir moi rapidiño que o tema das entradas, pois como xa vicendes nas redes sociais do Arenteiro, todos os socios teñen dereito á súa entrada, socios de tribuna... Non sei se queres comentar agora, iba a poñer unha fotiño. Sí, pon a fotiño. Vale. Eu vou no comentando así por arriba e vai dando. E nada, esos socios de tribuna, precio a 15 euros, a súa localidade en tribuna, socios de fondo a 10 euros, tamén o seu lugar nos fondos, e socios que tiñan a supletoria, que sacaron a supletoria ao comezo de temporada, desta vez non poden ir para a tribuna,
repito, non podedes ir os que teñades supletoria para a tribuna e tedes a opción de sacar a vosa entrada para lateral ou fondo, é dicir, entrada porta 3 e cun importe de 10 euros. Logo, bueno, indistintamente de idade, vale? Para que sepades, todos os rangos de idade pagan o mismo, sendo socios. Os das categorías da escola, 10 euros, que é algo que tamén falaremos despois, e logo, entradas xerales, para xente que non sexa socio, tamén porta 3 solamente, poderse poñer alrededor do campo, hasta onde o millor este vetado para solamente a xente do Depor que entra pola porta 4, pero bueno, eso xa é tema aparte, cun precio de 30 euros para esa xente que non é socia de Club Deportivo Arenteiro. Pois sí, casi non me das tempo a poñelo na pantalla, a xente... Supoño que a xente xa o saberá, pero bueno, por si acaso... Bueno, repetímolo por si acaso. Bueno, decir tamén que me esquecín que tedes a opción de retirar os que seades socios do Club Deportivo Arenteiro a entrada hasta o viernes como máximo. Horario da tenda ou da oficina cedida por Ceribel ali na rúa principal é de 10:30 da mañá a 1:30 do mediodía e de 5:30 da tarde a 8:30 da tarde. Tedes como máximo hasta o viernes. A partir do viernes non se vos garda a entrada. Se chegades a taquilla e pedides e non tedes, quedades en ela, vale? Sí, pois... Ahora falaremos máis tendido sobre isto, parece a min, na sección novas que é unha das máis quentes das últimas semanas. Porque deixamos todas as cuestións destos de entradas e de gradas e de pedras do muro para sección novas ou ímolo comentar agora? Ahora, xa vamos a comentar ahora, non? Moi ben. A cuchillo. Yo desplazamento do Deportivo agardamos, home, entendo que sí, non, que agardamos moita xente, pero podemos facer cábalas con algún número. Cal foi o número de entradas que mandou Arenteiro? 220, quero recordar. 220 entradas, sí. Bueno, que es un pouco el cálculo que planteábamos el outro día, que por esos 2.000 euros se está quedando mal. Tamén os digo unha cousa, tamén vos digo unha cousa, eu hoxe, bueno, un rapaz da Coruña pediume se lle daba a conseguir unha entrada e, bueno, comentoume que en efecto habíalle mandado 220 entradas ao Deportivo da Coruña, pero que desas 220 entradas, 150 entradas parece ser que van para as peñas do Deportivo. É que decir que non os socios teñen opción a esas 200 entradas, que van ter opción a 50, 70 entradas. Supoño que se agotarán en escasos 3, 4, 5 minutos. E non sei se o millor, eu supoño que sí, moita xente quizáis virá sin entrada, pasar o día a Carballiño e bueno, o millor intentan ter a sorte de conseguir antes do partido de alguna maneira máis oscura, por así decirlo. Es una pena, ¿no? Porque podría ser un día bastante chulo y que por motivos varios, diversos... No te cortes. Y oscuros también, como los que tú estás planteando, que al final nos quedemos sin esta opción. Nos quedamos sin esta opción al punto de que los 176 socios de grada lateral, como somos algunos de los que estamos aquí, tan siquiera tenemos acceso a ir a tribuna y tendremos que estar en un fondo en el lateral. Entiendo que rodeado de mucha gente, como solía ser en los partidos de Copa, ¿no? Yo al menos es lo que el ambiente que me espero. Unha pregunta, porque eu teño, o sea, eu estou confundido. O socio pode sacar unha ou dúas entradas? A precio de socio, unha, nada máis. Vale. Logo, supoño que poderá sacar outra ou dúas a precio de non socio. Dous máis, pois pero a precio de socio unha... É que eu nun momento entendín de que se podía sacar dúas entradas como socio. Non, porque senón agota o aforo. Parecíame raro. Vale. Nada, era para apuntar eso, simplemente. Pois, nada, damos entonces a esa última sección de novas, que seguro que temos moitas cousas que falar. Ben quente, a
esta sección de novas esta semana, a verdade que temos bastante chicha de que falar, non sei se tedes algún tema prioritario polo que empezar. Buah, é complicado, non? Cando hai tantos temas que abordar, é difícil facer unha, entre comillas, unha escaleta para iros abordando de un en un. Dende, pois non o sei, por que queredes empezar? A verdade que non sei se tedes foi que hai moito que contar, hai que comentar o que pasou outro día na Copa co exceso dos rapaces, hai que comentar o tema das entradas de agora. Que nos parece o precio das entradas como día de clube? Sí, vamos a empezar polo suave. O precio... 10 € parecemos axeitados? A mí no me ofenden, quiero decirlo así. A mí lo que me ofende de Club Deportivo Arenteiro es la nefasta política de comunicación que tiene. Yo creo que estos días comentando, bueno, en el grupito que tenemos, ¿no? de WhatsApp, el Obradoiro, bueno, yo que tuve la suerte, ¿no? de jugar allí y de empaparme un poquito del club en sus días y demás, eran meridianamente claros. El baloncesto de primer nivel cuesta mucho dinero. Si queremos este nivel, hay que pagarlo. Lo verbalizaban cada vez que podían. Directivo, Moncho como entrenador, hasta el tesorero, todo el mundo. Pues tal vez había que hacer lo mismo y hacer entender a toda la afición de, oye, hay que arrimar el hombro, que ya lo venimos haciendo durante toda la temporada, tanto en Copa como con los 200 € de abono, etcétera, etcétera, pero, joder, ¿por qué no se verbaliza? ¿Por qué siempre Club Deportivo Arenteiro es reactivo al cabreo de la gente? Lo que se hace es, nosotros tiramos la piedra, la gente se empieza a cagar en la puta y una vez la gente se caga en la puta, mando o un comunicado por Twitter o un comunicado oficioso por otros grupos de WhatsApp que muchas veces tan siquiera firmados por Club Deportivo Arenteiro. Joder, si realmente hay un problema económico que se puede intuir, ¿no? Porque al final esta división es una ruina para equipos humildes como Club Deportivo Arenteiro, verbalicémoslo y digamos, oye, hay que arrimar el hombro, dentro de lo posible vamos a hacer esto. Ningún problema. Lo que no puede ser es este secretismo, este silencio, que al final yo creo que la sensación de cualquier aficionado del Club Deportivo Arenteiro es que lo están esquilmando sin ningún motivo aparente. No sé qué opináis vosotros. Sí, Eu quero dar a miña opinión moi rápida e a min o que me fastidia é o desprezo ao socio, no sentido que ti dis da comunicación e no sentido de que eu recordo as verbas desta xunta directiva na asamblea onde se falaba de que se quitaban os abonos familiares porque se facía un mal uso deles, porque se lle engañaba a Club Deportivo Arenteiro. Entonces, eu eso comprocho, vale? Pero ti tes que pagar ca mesma moneda, xente, ter unha transparencia neste aspecto. E cando tú tes unha conta pendente, como é o tema da supletoria, onde aínda non diches unha mostra ou non comunicaches de ninguna das maneiras, máis co que pudeches falar privadamente con xente afín a esa grada supletoria, é darlle unha resposta e unha solución e dicirlle que se vai facer para solventar iso. Porque penso que o respeto é o primeiro. E se tú te sintes enganado nesa xunta de socios donde predicas que eso tense que terminar, tes que predicar co exemplo e facer ti o mismo con esos socios os que lle vendiches un abono de algo que ahora non existe e que aínda por riba nun comunicado oficial que sacas en Twitter e donde ti posas cartas en riba da mesa falas do que pasou e do que non pasou, pero que o socio vai seguir tendo dereito a un asento en tribuna e hoxe, co partido do Depor, négaslo, eso é un desprecio ao socio. E eso a min cabréame, pero moito. Es que ese comunicado es del 10 de octubre. Que no es de agosto, ¿eh? Fai 2 meses. El comunicado es del 10 de octubre y dices literalmente que las 176 personas que sacamos un abono en grada lateral, invitados, vamos a decirlo así, por parte de la directiva del Club Deportivo Arenteiro, y hoy no tenemos acceso ni a esa grada lateral supletoria ni a tribuna. A mí no meu caso particular dame un pouco igual, porque eu sempre vou po fondo, pero se eu sou para isto, evidentemente eu xa sacaría o meu abono do fondo, pero a min
fastidiame moito polo socio. É dicir, eu son o primeiro perxudicado, como a todos os que teñen para supletoria, pero penso que é unha falta total de respeto e absoluta. Eu suscribo en canto que di Gonzalo sobre o de facer pedagogía en canto ás contas do clube, pareceríame unha forma de xestionar estas cuestións de acertada, non? Pois mira, non hai unha lata, pois hai que arrimar o ombro que diste, pois pagarlle a Ezquerro, a Chacón, e a Diego, e a Romai, pois cortan os cartos, hai que non se ofende, porque se estes xogadores que iban ao show, que non, a ver se ahora... Sí, igual. E dis, bueno, pois mira, hai un presuposto, non chegamos, non alcanza, hai uns dereitos televisivos e uns patrocinadores cos que contábamos que non saliron, necesitamos recaudar de alguna forma, porque senón isto vai ser un calote insostenible e isto vai estupar polos aires. Pois convocas unha asamblea extraordinaria, que, por certo, se tiña que estar convocada unha desde setembro, a de SAD, pero, bueno, esa é outra cuestión que xa trataremos noutro momento. E a xente, eu creo que entende, é comprensiva, por aprecio ao clube ou por amor, por dirá, pois bueno, pois é o que hai. Ou algún dirache, pois mira, pois non, porque na casa ten unha realidade complicada, e outros pois dirán, sí, hasta na medida que poida. Sen máis, en canto ao que di Milito e o seu cabreo sobre a supletoria, poucas solucións factibles a estas alturas de temporada lle vexo. Moita xente lanza as ideas de perdonamos os 173 da supletoria a entrada do Copa do Rei ou no abono do ano que ven da renovación e tal. É moi complicado agora, despois deste jardín. É complicadísimo. É complicado porque tú mesmo te metiches neste xardín, porque donde dixen digo Diego. E o que non podes facer é prometer a xente que pode acceder á tribuna sen problema ningún porque hai sitio e agora decirles que non. Me parece unha falta de respeto. E creo que todos sabemos por que pasa eso neste partido. Eu non vou ser que non vai a decir. De todas formas... Pero te lo digo yo, porque hai invitaciones. Independentemente de eso, dame igual. O motivo que sexa, independentemente de eso, se faz as cousas ben, como as tiñas que facer no momento que sabes en que non hai supletoria, nada desto estaría pasando. Pero volvemos ao mismo. É un problema de comunicación do club. É un problema de non ir ca verdade por diante. E é un problema... de non facer as cousas ben directamente. Vai ser divertido ver a tribuna este domingo co que falades vos de invitacións, porque ao final o que máis do que menos sempre se senta nos mesmos sitios, ou estar ali detrás do banquillo, pode estar o meu pai, o esclavo, ou ali detrás do outro banquillo está outra xente. E as repetos e as caras salen moitas veces na Voz de Galicia e na región. E como vexamos se saca unha foto do outro lado do campo de Don Corre, e se vexe ali a grada teñida de blanco e azul, ou directamente xente, o que dicides vos, moitas invitacións, porque ao final chirrían, porque ao final, por moito que sean 50, 100 ou 150, chirría, Dios, non agrada a 1000 personas. E moita xente que dicides, vai haber un cabreo generalizado, sobre todo na xente con as mobilidades reducidas, porque a Grada Espiñedo é unha merda, hai que subir, tes o cu frío, e a xente costa. Pero bueno, veremoslo o domingo. Sí, eu creo que respondendo a pregunta de non sei, creo que fixo Gonco, que se nos parecen, ou Caíña, se nos parecen razonables o precio das entradas, eu creo que era algo que se sabía desde no primeiro momento que sabíamos de que íbamos a xogar contra o Depor esta temporada, a non ser que viñeran dous primeiras división, era algo que estaba marcado no calendario que iba a ser día do club. Eso estaba máis que claro. Segunda, o que sí que é certo que comentamos, o sea, que comentastes, pero que eu suscribo de que o club faltalle moitísima e ten un problema moi grande de comunicación porque non estamos nunha categoría das que podemos estar anos anteriores ou case sempre, estamos nunha primeira ref, un aumento considerable de socios pois conleva responsabilidades que sobre todo pois ter comunicación con eles e guardarlle respeto e que é no que te estás basando neste proxecto. Que pasa? Naquela asamblea que fixeron alá por xullo, sí que é certo que nun momento mencionan o que estades comentando, de que se queremos un equipo en primeira ref, vai haber que apoquinar. Está claro, demostrouse na subida de precio dos abonos. Que pasa? Cando tú dis eso na asamblea, pero non o repites, nin o dis nos medios, nin o dis ao resto de socios, ao fin e ao cabo na asamblea, canta xente podíamos estar? 50,
100 socios como moitísimo. Sí, por aí. Como moitísimo. Non é que non hai ninguna décima parte seguramente dos socios totales. Cando tú te mantés desde aquelas no silencio absoluto co resto de socios, pois se solo únicamente apareces para decirlle ao socio de que vai ter que pagar máis, aí ven o problema. De que o socio que interpreta de que pasan de nós durante meses e solo se comunican con nós para dicirnos, oye, vas ter que pagar para este partido. E xa está. Perdón, que che diga. A miña pregunta viña a raíz de que un famosísimo líder de opinión de Twitter alenteiro plantexaba que realmente o beneficio para as arcas do clube supón tanto como para xerar este cabreo generalizado. É dicir, le botaba unhas contas sobre 2.000, 3.000 euros. Poñamos que son 4.000 ou 5.000. Realmente rentan? Home, son cartos, claro, evidentemente, pero xa de esquilmar, de facelo ben. É dicir, pois mira, clávalle 30. É que por 30 euros por socio, pois mira, pois isto son os cartos. Pero aí ven a historia. Cantas entradas ao público pensades que vai vender o Club Deportivo Alenteiro para este partido? Poucas. 200, como moito. Que va? Que va? Non chegará. Entradas en... No, moitas máis. Moitísimas máis. Yo creo que máis. Vale, por fora. Pensei que o día do partido, quería Pois decir. mira, aforo de 2.000, ponlle unhas... No, digo, cantas entradas pensades que vai haber disponibles para o público en general fora dos socios? Sí, é o que te estaba comentando. Pero es que casi todos los socios al final estamos sacando una o dos entradas para conocidos, amigos a 30 pavos. Claro, que aí ven o tema. Eu sí que vin o das contas, eso que se decía de que 200 entradas subirlle 10 euros, estamos falando de 2.000 euros, pero non son as 200 entradas que se lle venden ao Depor, senón son as 200 entradas máis todas as entradas de público en general que as vas a agotar, porque as vas a agotar, seguro. Se por 2.000 máis vas a agotar as 2.000 máis. Eu creo que as contas habería que facelas, que non sei a conta, pero habería que facelas comparando cas entradas de público en xeral que vas a vender, non só o caso do Depor. Que non sei as contas, nin sei se igual son 5.000 ou 2.000. Ponlle que poden ser 800. Imagínate que hai 1.200 socios, a fora de 2.000, 800 entradas por 30 euros, pois son 24.000 euros. Bueno, sí, pero 20 xa os ibas cobrar, porque é o precio estándar de visitante. Habría que calcular se compensa por... Pois a diferencia son 8.000 euros. 8.000 euros de diferencia, por exemplo. Pero yo creo que el punto... Aí habría que valorar. El punto que planteaba Caíña ahora con respecto a sobre todo los aficionados del Depor es... Mira, Jorge Lema lo verbalizaba ahora, ¿no? Y decía... El Arenteiro cae bien en Coruña, cae bien a la afición del Depor. Yo que tengo mucha familia allí y demás, estaba la gente como loca por venir a Carballiño, por venir de fiesta el día anterior, por juntarse con la gente y demás. Y de repente que diga, hostia, ¿por qué todos y cada uno de los partidos a la afición visitante a 20 euros y a nosotros 30 euros? Y ahí en ese punto sí que son 220 entradas. Joder, 220 entradas son 2.000 pavos. Y por 2.000 pavos que lleven una semana Twitter Depor rajando de nosotros, yo no sé si esas cosas se calibran. Y es por eso lo que digo, que son problemas de comunicación y son problemas de sentarte y decir, joder, ¿de verdad merece la pena toda esta mala prensa o todo esta enemistad que se pueda crear por 2.000 euros? Yo digo no. Después, que el día del Depor tiene que ser día del club y que hay que recaudar, yo digo sí. Claro, pero entonces hai outro tema. Se tú sacas as entradas do Depor, afición visitante a 20 euros e cobras de 15 ao socio, exactamente. Outro problema, pero en vez de que a afición visitante te lo que teu socio. Eso é o problema. É onde vexo o real problema. No, tamén é complicado, é máis enténdese un pouco adiante, é un pouco, eu penso que é complicado. Enténdese como vou dicir, pero o precio das entradas tal vez sí que ten ido un pouco da mao cas medidas un pouco institucionales, xa que ten tan bo rollo o Fumega e Marnotes, pois de feito hai un coste de oportunidade, non? Ao final, cando estás subindo as entradas as aficións rivales, quen perde realmente pois é a hotelería e a hostelería do pobo, e por extensión o Concello, sabes? Entón, pois, ao final sí que é unha balanza e un debate que non se soluciona aquí en 3 minutos. No.
é complicado. Eu por eso abrí o melón, eu quería empezar esta sección nova, primeiro polo precio das entradas, se vos parecía xusto, era moita clavada, é un regalo, é un chiste, é complejo, porque estamos vendo sempre, os do Burgos tamén, joder, non sei que, 30 euros para hacerme, vamos, 9 de mi pueblo, para hacer 700 kilómetros e pagar 30 euros. Oye, macho, pois vanos a forrar na habitación do hotel, sabes? Claro. Pero ao final, pero é repetitivo, estamos pasando cada 15 días, e os que seguimos un pouco nas redes o Arenteiro sempre estamos vendo comentarios deste tipo. Para mí non foi o peor, eu creo que non foi o peor de todos estes días, o precio das entradas. No, para nada, eu penso que non. Hostia, isto é sopa de sobre. Eu creo que a que me parece a min que hasta unha falta de respeto o tema, que non é por sonar repetitivo, pero que é certo, o tema da supletoria. Non, é que, non sei hasta se é legal o que fixeron, pero, o sea, vendes un abono, despois non das o servicio que vendiches, non te comunicas en ningún momento co socio que comprou ese abono, porque en ningún momento se dirixiron a ese socio, en ningún momento chamaron por teléfono, enviaron un correo electrónico, en ningún momento fixeron, nin se sabe que solución van a dar ao respecto. E despois, claro, non dis nada sobre eso, non lle falas ao socio para darlle unha solución ou dicirlle, mira, de momento non hai ninguna solución viable, estamos valorando, xa se mirará, ainda que sea eso. Pero que nada, cero comunicación. E despois o único que faz é sacar comunicados para dixirte ao socio para cobrarlle, aí ven o cabreo. Es lo que te decía yo, de que al final es pura reacción al cabreo. Y el punto es, joder, ¿cómo puede ser que estando novenos en primera ref, a 4 puntos del playoff, a 8 del descenso, el equipo jugando a Dios, con Espiñedo volcado, tengamos que estarnos cabreando todas las putas semanas por esta clase de cosas? Es alucinante. Eso que comentábamos aí atrás, no mellor momento da historia do Arenteiro, debe ser home, non é igual, evidentemente non é das veces que máis cabreada a xente, pero que semana tras semana, cada unha vez ao mes polo menos, pasa algo de que cabreas a todos os socios. E bueno, dentro... Sí, perdón, pensei que ibas a acabar... No, continúa. No, solo decir que aínda que estamos criticando e con razón a base de ben, eu tamén quero desmentir que xa, bueno, fixen un pouquiño por redes sociales, o tema, creo que os 4 estivemos na asamblea, o Gonzalo, o mellor non sei, non estou seguro. Bueno, pero o único que quero desmentir é por darlle unha lanza a favor ao clube neste aspecto, é que xa na propia asamblea se avisou de que habería 1 ou 2 días de clube, que se está lanzando por aí o rumor de que nos dixeron, de que non se iba a pagar máis, non, eso non é así. Pero unha cousa é eso e outra cousa é o que estamos a falar agora. Pero Milito, creo que lo planteaba Darío antes, es que en la asamblea estabais 50 personas, y si somos 1.500 socios... Sí, pero bueno, eu escoitei esta semana por aí nas redes que hai xente que foi a asamblea, que se dixera que non iba a haber días de club, que non iba a costar €1 máis o tema, e non, eso non é certo. Quer decir, nin tampouco nin moito. É dicir, a min gustame criticar cando teño un fundamento. Creo que neste caso todos o temos para falar do que estamos falando, pero tampouco vamos a criticar... Bueno, Milito, na asamblea dixeron moitas cosas que al final non se cumpriron nin a mitad. Sí, vamos bueno... a ver. Dito isto, para avanzar un pouco, gustaríame pasar ao tema que se comentou outro día na tertulia da Cadena SER, non sei como vides, sobre a cuestión de que os rapaces da escola teñen certos privilexios a hora de entrar ao campo, non? Teñen os carnés, me imagino que terán os carnés especiales para aqueles rapaces que militan na escola. Pero parece ser que se está limitando os dereitos porque se non se fan, se os pais non pagan unha cantidad desorbitada por unha roupa deportiva, que falamos de 170, 180 euros por a roupa de capa, non? Rapaces que xa teñen roupa do ano anterior... Eu creo que en torno dos 200 euros debe ser. Bueno, vamos ser generosos co clube e vamos decir 170. E digo clube, resalto clube, porque lembremos que agora a escola deportiva pasou a xestionar o Club Deportivo Arenteiro, que é o que leva. Para o sablazo que están pegando os pais deste povo. Entón, pois, o outro día, un tertuliano da Cadena SER comentaba que houve un incidente na porta do campo que se negou a entrada a un rapaz da escola porque non estaba o día cas cuotas da roupa deportiva.
en Castella ou que sea, ou igual non lle deu a gana de comprar unha roupa a un precio desorbitado. A miña opinión, xa sabedes, como a de prácticamente calquer ser humano, me parece unha absolutamente barbaridade. Os rapaces da escola están aí para aprender un deporte, para que se inculquen unha serie de valores, incluso se educa nunha disciplina, nunha dinámica de grupo, e non está para pagarle os caprichos megalómenos a nadie. A escola non se debe usar como fonte de financiación. A escola está para outras cousas. Dito isto, creo que tocábanos desde aquí lamentar esta actuación, que no caso de que sea verdad. Non sei se vos, que opinades vos sobre isto. De feito, a nos chegounos un WhatsApp que se enviou pois de parte da directiva do Arenteiro aos pais dos rapaces da escola, onde que hasta casi en tono amenazante recordan de que aquel que vendo a lista actualizada digamos, da xente que ten pase para o sea, da xente da base que ten pase para Espiñedo, que están vendo que literalmente no todos los chavales tienen realizada la gestión de la adquisición de la ropa. Entonces, din que como que para igualar en igualdad de condicións o resto de rapaces, que todo o mundo ten que ter a roupa, pero penso que precisamente ao revés. O sea, eso é clasismo, non igualdade. Eso é estupidez. O sea, que son a fútbol os ricos. Exactamente, esa xente que se pensa que todo o mundo ten un soldo e ten unha situación como para andar gastándose 500, 600 euros, digamos, botando así contas rápidas ao ano para que un rapaz xogue na escola do Arenteiro. Que estamos, non sei, estamos locos ou ainda por cima negarlle a un rapaz o acceso ao campo, ainda por cima un rapaz que comprou unha entrada. Xa, que hai que recargalo, que ainda por cima comprou unha entrada que ni siquiera estaba entrando gratis. Sale para barato levar o fillo ao golf. Sí. É que non me jodas, é que sabemos desde onde se envía e que persona envía ese mensaxe, sabemos quen é? Non, porque eu teño unha captura simplemente do mensaxe, pero sí que é unha persona que é encargada da base. Eso sí que está claro. Hai unha persona que está na directiva do Arenteiro como encargada da base. Isto é un pouco día da marmota, porque creo recordar que nunhas das primeiras entregas xa falamos de que nos chegara tamén así un mensaxe amenazante a un rapaz que tamén se non estaba o día ca roupa xa non é que non entrara a Espiñedo, que non iba a xogar. Non iba a xogar. E eso chegou nos anos por Twitter, sí. Supoño que sería a mesma persona de sempre. Ainda por encima hai que recordar que a roupa... Permitido, pero isto é vomitivo, é lamentable. E o que o permite tan responsable como que o fai. Exactamente. Que se poñan as pilas e que quiten armados de encima da escola. Claro, ahí voy, Kai. Yo creo que es un problema que nace viciado. En el momento en el que privatizas un servicio público para que los chavales jueguen al fútbol y lo conviertes en un club privado que necesita dinero. O sea, esto hace ya muchos años, ¿no? Pero yo recuerdo que nosotros pagábamos del orden de ¿qué? 30, 40, 50 euros por jugar en la escuela. Menos. Muy poquito. Con 3.500 pesetas. Es que estamos hablando 20 euros. de que eran precios populares, porque al final, tú cuando tienes una escuela deportiva, un club deportivo, en una vila como es Carballiño, tu objetivo único casi tiene que ser que los chavales jueguen, punto. Lo que no puede ser es que se convierta en un lujo jugar al fútbol en este pueblo. Porque realmente, no sé, yo me lo planteo. Una familia media que tenga 2 chavales de 7, 9 años, que tienes que pagar los 200 pavos por cada uno para que juegue, los 200 pavos de la ropa, estamos en 800, y después igual no dejas que el chaval vaya solo al fútbol y te tienes que hacer socio tú. 1.000 euros. Máis desplazamientos, que creo que cando xogan fora teñen que pagar tamén. Es decir, no tienes que levar. Te cuesta un sueldo al mes. Tienes que levar. Que el chaval juega al fútbol.
Pois é o que dicía, bota de contas ao ano canto sale por apuntar un rapazo na escola de aquí. A mí parece unha barbaridade, parece un clasismo vomitivo, como dicía Caíña, parece hasta inhumano, como se pode ser capaz de negarlle a entrada a un campo de fútbol a un rapaz, que a súa entrada por non ter a roupa deportiva, que hai que recordar que parece ser que o ano pasado xa tuveron que comprar tamén a roupa deportiva. Sí, É un atraco. y lo que implica además el señalamiento al chaval, joder. O sea, quiero decir que el chaval no creo que fuera solo, iría con sus 7, 8, 9 o 10 colegas o con todo el equipo, con toda la ilusión de pasar una tarde de puta madre. Y ese chaval, yo no sé la edad que tiene, no sé el perfil del chaval, pero es que igual se fue llorando a su casa jodido por culpa de que se comete una injusticia con él. Y los chavales a esas edades tienden a ser unos cabrones aún por encima, que no lo vamos a descubrir ahora. E igual lo están quemando o se están riendo de él o lo que sea tal, todo por una arbitrariedad que aún por encima nace de una injusticia. O sea, es una situación que no tiene razón de ser. Entón, estou vendo vir ahora e son moi capaces de vir ahora a dicirche de que non, que, bueno, que vale moitos cartos as fichas federativas, a roupa, o sueldo do encargado do mantenimiento, non sei que, eso está pagando, soportando todo o Concello. A escola deportiva soporta os gastos o Concello e a recaudación das matrículas entendo que está gestionando o Club Deportivo Arenteiro. Así é. Eso me parece un doble sablazo. O sea, que xa non sableas aos pais dos nenos, sableas a todos os vecinos do Carballiño. É vergoñento e lamentable. Eu non teño máis palabras para definir isto. Non sei que salga alguén a dar explicacións. É que non che veñan a dicir, non, que vale cartos. E por isto temos que cobrar isto. Macho, por os servicios públicos son deficitarios, é o que hai. E tens que dar un servicio dunha escola deportiva por dao. Os nenos teñen dereito a facer deporte. Cojones, en unhas instalacións dignas. En uns precios asequibles. Perdón, Gonzalo. No, que el punto es eso. O sea, yo bueno, algunos lo sabéis, que yo me dedico a eso. Al final, los servicios públicos son un servicio con vocación pública. No son una empresa que tiene que dar dinero. Y si la escuela de fútbol tiene que perder dinero todos los años, que la pierda. Si la escuela de baloncesto cuando la había tenía que dar pérdidas, que la dé. Si la escuela de teatro tiene que dar pérdidas, que la dé. Pero es una escuela, claro, que no puede ser. Una empresa. Claro. Bueno, pues nada. Pero nada, a mí pareceme eso, inhumano xogar ao fin e ao cabo que a ilusión dos nenos, que ao fin e ao cabo non é outra, andar xogando eso por cartos, pois, en fin. Isto vai traer cola e seguramente máis dun vai ter que dar explicacións. Ojalá. No, que non queda outra. Bueno, mozos. Creo que chegou ben por o show. Sí, hoxe creo que fixemos o podcast máis largo da historia de... Alégrome... Perdona, alégrome de volver, que era de chave ventaxista e que veño a alegrarme aquí das derrotas do Club Deportivo Arenteiro, e moito menos. Queres dar algún saludo, un especial, Caíña? Non quero. O que a buen entendedor... Poucas palabras bastan. Sí, señor. Bueno, e un placer contar con Gonco e que estará convidado sempre que queira e que se pase máis polos micros do podcast, non? Un placer, chavales. Me lo pasé de puta madre, aunque esto pareciera un discurso de Fidel Castro, que llevamos aquí 2 horas y media. Bueno, pues nada, este domingo, a ver se suma de 3, domingo ás 7 no derbi galego, no derbi histórico Club Deportivo Arenteiro Dépor, e que nos vemos o martes que ven ás 9 outra vez. Está hecho, más 3. Veña, vémonos. Gracias. Na cantina. Chicos, chao.